Celebramos la sesión ordinaria del Pleno de la Corporación, xoves 28 de xullo de 2018, ás 9 horas no Salón de Plenos da Casa do Concello. Empezamos orden do día, primeiro, ca parte resolutiva. E o primeiro punto do orden do día é modificación se procede da Ordenanza Fiscal número 9, reguladora da tasa de sumidoiro e adopción. Se procede do acordo de ordenación de imposición dunha prestación patrimonial de carácter público non tributario pola prestación do servicio de tratamento de depuración de aguas residuais e aprobación dunha nova ordenanza fiscal número 16. Fue dictaminado en la Comisión Informativa de Asuntos Económicos y Facenda, correspondiente al día 25 de junio, y le corresponden al Pleno los siguientes extremos. Primero, aprobar inicialmente la modificación de la ordenanza fiscal del tenor que se recoge. Segundo, adopción de acuerdo de imposición y creación de una prestación patrimonial de carácter público non tributario por la prestación del servicio de tratamiento y depuración de aguas residuales, que era la ordenanza fiscal número 16. Tercero, exponer os presentes acordos no tabuleiro de anuncios do Concello durante o plazo de 30 días e anunciar dita exposición ao Boletín Oficial de la Provincia, así como en uno de los diarios de maior difusión de la provincia. Transcurrido o plazo señalado sin que se teñan presentado alegacións, quedarán aprobados de xeito definitivo. Si se presentaran, se resolverán por el Pleno. Cuarto, la modificación de la Ordenanza Fiscal número 9 comenzará a aplicar o primeiro día do trimestre natural siguiente a la data de publicación en el Boletín Oficial de la Provincia del acordo probatorio definitivo. Y, por último, la ordenanza comenzará a aplicar el primer día del trimestre natural siguiente al día de la publicación, con el texto definitivo. Martín. Procedemos entonces a la votación. ¿Votos a favor? Unanimidad. O punto número 2 do orden do día é aprobación definitiva do proxecto de expropiación urbanística polo sistema de tasación conxunta para obra de acondicionamento da estrada local ACM 214 Freán Rosiñas Moras Arteixo. Expediente 1/18. Fue dictaminado en la Comisión Informativa de Asuntos Orales del Pleno, correspondiente al día 25 de junio, y le corresponden al Pleno los siguientes extremos. Primero, estimar las alegaciones efectuadas por doña María Carmen Trigo Carril con respecto al cambio de titularidad de las fincas. Segundo, estimar las alegaciones efectuadas por doña Dolores Lodeiro Rodríguez relativas al cambio de titularidad de la finca y estimar las alegaciones efectuadas en lo relativo a la superficie del terreno a expropiar. Se modifica la superficie y, además, la solicitud de cesión del terreno afectado por la expropiación y renuncia al pago del importe de la expropiación, entendiéndose finalizado ese procedimiento porque cuando se produzca la firma del documento de cesión. Desestimar las alegaciones efectuadas por doña María del Carmen Trigo Carril relativa a la relación de las fincas. Cuarto, desestimar las alegaciones efectuadas por don José Francisco Martínez Mañana, representación de su madre, debiendo declarar la misma en titularidad litigiosa. Quinto, desestimar las alegaciones formuladas por la comunidad hereditaria de doña Dolores Becerra Regueira, porque no presentan documentación acreditativa. Sexto, formular y aprobar definitivamente el proyecto de obra para acondicionamiento de la estrada CM 00014 entre Freán, Rosiñas, Morás y Arteixo, asignado por el ingeniero de caminos. Formular y aprobar definitivamente el proyecto de expropiación urbanística por el sistema de tasación conjunta para la demandita obra. Séptimo, proceder a la notificación individualizada de la presente resolución a los interesados, dándoles un plazo de 20 días para que manifiesten la conformidad o no. Si hay disconformidad, será trasladado el expediente con la hoja de aprecio al Jurado de Expropiación de Galicia. El acuerdo de aprobación definitiva implicará la declaración de urgencia de la ocupación de los bienes y derechos, lo que implica que los terrenos podrán ser ocupados una vez abonado el justo y precio. Quinto, las actuaciones se entenderán, en primer lugar, con los propietarios del bien o titular del derecho objeto de la expropiación. Y noveno, se convoca a los titulares que se recogen en el Salón de Plenos del Ayuntamiento el día 20 de agosto, de 10 a 12 una serie de vecinos y de 12 a 14 el resto, para
proceder al pago del importe de la valoración establecida en la ocupación de los demandados bienes y derechos afectados. Y además se levantará el acta de ocupación correspondiente. Un décimo, publicar la convocatoria para el pago del importe de valoración, que debería de ser décimo, pero como es una propuesta ya no se puede corregir. Duodécimo, designar como representante de la Administración en las presentes actuaciones la secretaria y suplente al jefe de los servicios generales. Dar cuenta a la Consellería de Obras y Servicios Municipales y dar traslado a los departamentos de intervención y tesorería a los efectos oportunos. Y viene la relación de bienes. Vou explicarme, a ver se consigo que se me entenda perfectamente. Vou pedir a retirada do punto da orde do día por unha cuestión. Solicitamos o proxecto de expropiación porque, vendo o expediente administrativo que se nos facilitou e que se trouxe outro día a comisión informativa e votando contas, non me coinciden as valoracións que se fan na folla de xusti precio. Non teño evidentemente maneira de comprobar absolutamente todos os extremos porque non teño esas follas individuales de valoración, non? Pero vendo a relación, observo que hai terreos de, por poñer un exemplo, sin entrar a valorar outros elementos que aparecen nas cuadrículas, como son os peches de bloque, os sauces, os carballos ou que poida haber, non entrando a valorar eso, nas cuadrículas que aparecen en branco, que entendo que é un terreo ermo, o sea, que non ten máis elementos, non me coinciden os prezos, hai discrepancias de sobre 2 euros e pico, en terreos que teñen a mesma calificación, e logo tamén teño bastantes dúbidas, ao botar as contas, xa digo, porque non teño outra forma de xustificálo, nos resultados finales dos importes a pagar, porque tamén vexo que na cuadrícula, non sei se por erro ou porque non están ben valorados, tamén hai algún desfase, non? Nos euros. Entón, bueno, eu creo que convén, si se me permite, facer que se revise ben todo o tema dos precios, o tema das valoracións, o tema das follas individualizadas para que non haxa ningún problema a posteriori, non? Porque, bueno, entendo que non sei se se pode xustificar estas discrepancias nos precios e nas calificacións, non, ou se alguén o pode explicar, vamos, pero creo que habería que ter o proxecto diante e coa persoa que o fixo para que aclarase como se fixeron esas valoracións segundo o Real Decreto que está en vigor, non? Grazas. Bueno, nosotros entendemos que el trabajo técnico está bien hecho. Y aparte, este punto del orden del día vino en la comisión informativa en la que ustedes no dijeron nada tampoco. ¿No estás por proyecto de expropiación definitivo? Se subió el inicial, ahora no estaba el interés. ¿Quieren quitarlo? ¿Quieren? No se procede a la retirada porque está avalada con los informes técnicos de las personas que participaron en el procedimiento. No obstante, podemos entender y a lo mejor puede haber así algún error que será subsanable, ¿no? No en ese sentido, pero sí que está avalado por los informes técnicos que un poco hicieron lo que es el expediente de expropiación. ¿Qué votamos? Primero la retirada. Procedemos a la votación de la retirada del punto del orden del día. ¿Votos a favor de la retirada? 8. ¿En contra? 12. No. 2, 4, 5, 6, 7, 10. Vale. ¿Alguna intervención más? Procedemos entonces a la votación del punto número 2. ¿Votos a favor? 10. ¿En contra? ¿Abstenciones? Pues sí.
El punto número 3 del orden del día es moción del Grupo Municipal PP a prol da regularización da educación social. Fue dictaminado en la misma Comisión de Asuntos Generales y le corresponden al Pleno los siguientes extremos. Primero, instar a la Xunta de Galicia a regularización da profesión de educación social en Galicia a través de una ley galega de profesionalización de educación social. Y segundo, instar al Ministerio de Sanidades, Servicios Sociales e Igualdade a desenvolver una ley de regularización da profesión de educación social a nivel estatal. Buenos días a todas y a todos. En primer lugar, agradecer hoy que nos acompañan miembros colegiados del Colegio de Educación Social y voy a proceder a la moción, que es a petición de ellos que la presentásemos hoy aquí. Pois, a profesión de educador e educadora social adquire rango universitario en 1991, coa publicación do Real Decreto 1420/1991, que xorde despois dunha amplia movilización social reivindicativa do papel relevante deste perfil profesional en desenvolvemento das políticas sociais e educativas. A figura da educadora e do educador social en Galicia e en España é froito da combinación de tres históricas ocupacións: as educadoras e educadores especializados e especializadas, as animadoras e os animadores socioculturais e as educadoras e os educadores de persoas adultas, todas elas diferentes pero converxentes, na medida en que a súa actividade profesional se move nos campos da inadaptación, da alfabetización, da exclusión, da marxinación social, da integración, da capacitación profesional, do desenvolvemento comunitario. Esta figura profesional foi ampliando a súa cobertura de acción, asumindo unha amplitude de funcións que evolucionaron e matizáronse nas últimas décadas co fin de construir unha identidade profesional de educación social. A súa rápida expansión e o reflexo do carácter dinámico, socializador e de transformación social da figura da educadora e do educador social. O Ministerio de Educación e Ciencia incorpora de maneira oficial a titulación de educación social tras a aprobación do Real Decreto 1420/1991 do 30 de agosto, polo cal se establece o título universitario oficial de diplomatura en educación social, proporcionando desta maneira a formación profesional básica ás e aos futuros profesionais, a través da adquisición de capacidades, funcións e competencias adaptadas ao seu perfil profesional e aos contextos sociais onde a educación social está chamada a actuar. Como profesión de carácter pedagóxico, que desenvolve a súa actividade nunha gran variedade de contextos sociais, entre os que está o educativo, desenvolveuse un amplo discurso, froito da rica experiencia das e dos profesionais e a súa confluencia co mundo académico universitario, ao que debemos engadir o desenvolvemento das estruturas de participación e regularización da profesión, cos colexios profesionais de educación social en prácticamente todas as comunidades autónomas, en Galicia dende o ano 2001, así como a creación do Consejo General de Colegios Oficiales de Educadoras e Educadores Sociais no ano 2006. A día de hoxe, o seu papel é fundamental no ámbito dos servizos sociais. Nun Estado social e democrático, de dereito, xa que a súa intervención garante dereitos tan básicos para a cidadanía como son a igualdade e a xustiza social. As e aos profesionais da educación social traballan co obxectivo de axudar nun proceso de socialización que é clave para acadar unha sociedade máis equitativa, así como para conseguir os dereitos ao desenvolvemento persoal que teñen as persoas destinatarias da súa intervención. Melloran competencias e aptitudes, promocionan a autonomía e a independencia, preveñen e compensan déficit de inadaptación sociais, favorecen a participación activa das persoas en grupos, así como a creación do tecido social e asociativo. Promoven o traballo comunitario. Numerosas e indispensables funcións nunha intervención social sobre a base da educación e da aprendizaxe. O seu papel no ámbito da xuventude, da cultura, da educación e dos servizos sociais é clave para completar o abanico de disciplinas que desde distintas perspectivas permiten unha intervención social integral, sobre todo en sectores clave como é o dos menores e as familias. No obstante, pese á innegable contribución ao benestar social e ao recoñecemento da profesión como tal cuns estudos universitarios
que a avalan e un colexio profesional que a representa, a falta de regularización da educación social fai que non estean claros os límites e o alcance da mesma, tanto nas entidades públicas, nas entidades privadas como no terceiro sector. Este descoñecemento implica que con frecuencia se asinen a outros profesionais do ámbito social funcións propias das educadoras e dos educadores sociais. Estas circunstancias poñen de manifesto a necesidade dunha regularización da profesión de educación social como instrumento que visibilice, dignifique e reivindique o seu papel como axente de cambio na nosa sociedade. O colectivo de educadoras e de educadores sociais, así como outras cidadás e cidadáns, teñen presentado multitude de solicitudes de petición de regularización da profesión de educación social a través dunha lei. Moitas entidades e institucións manifestaron tamén o seu apoio a esta iniciativa, entre os que se pode mencionar, a modo de exemplo, a Deputación de Jaén, a Deputación de Sevilla, a Deputación de Córdoba, a Deputación de Almería, a Deputación de Cádiz, a Deputación de Segovia, a Deputación de León, a Deputación de Valladolid, Cabildo de Gran Canaria, Universidade de Extremadura, Facultade de Educación da Universidade de Salamanca, Facultade de Educación do Campus de Ourense, na Universidade de Vigo, Parlamento de Navarra, Cortes de Aragón, así como numerosos concellos nas diferentes comunidades autónomas. Por todo isto, é polo que se adoptan os seguintes acordos. Instar a Xunta de Galicia a regularización da profesión de educación social en Galicia a través dunha lei galega de profesionalización da educación. E dous, instar ao Ministerio de Sanidade, Servizos Sociais e Igualdade a desenvolver unha lei de regularización da profesión de educación social a nivel estatal. E, bueno, xa para rematar, dicir que dende o Concello, a nivel municipal e dende o Departamento concretamente dos Servizos Sociais, pois pomos en valor totalmente a labor que desempeñan estas profesionais. Non, de feito, apostamos por a mellora de condicións. Fai un ano, de feito, fixemos unha promoción interna dunha educadora social. Consideramos que é un perfil fundamental para un equipo interdisciplinar e de cambio de cara á sociedade, sobre todo no programa de familia, de traballo con menores, en calquer outro tipo de problemática. Polo tanto, dende o Grupo Municipal do Partido Popular queremos mostrar a favor desta moción e poñer en valor, sin dúbida, pois, o traballo e a labor destes profesionais. Moitas grazas. Ben, nos, dende este grupo, imos, por suposto, apoiar esta moción, pero fundamentalmente por dous motivos. O primeiro é que sabemos e coñecemos de sobra cal é a situación destes profesionais en concreto. Creemos que, como moi ben decía Inés, temos claro que unha profesión tremendamente xustificada en todas as administracións, tanto públicas como privadas, e precisamente esta falta de regularización, ¿no?, leva provocado durante moitísimos anos pues, un aumento preocupante de algún xeito, por chamarlo de alguna maneira, dun intrusismo profesional, ¿no?, como digo, moi preocupante, ¿no?, e un descoñecemento moi claro tamén a hora de afrontar determinados procesos públicos de selección e funcións correspondentes, e que por eso digo que imos apoiarlo. E un segundo motivo que nos anime, que nos debe animar a apoiar a esta moción, e porque imagino que o mesmo correo que recibiu este grupo recibiron os compañeros de toda a corporación pedíndonos precisamente o colexio este apoio a esta moción, e creemos que por responsabilidade e por solidaridade con este colectivo en especial, pois o noso voto evidentemente debe ser favorable. Gracias. Eu brevemente, porque estou, bueno, creo que a moción é completísima, non pouco máis nos queda que engadir, ademais porque ben feita precisamente polo Colexio de Educadoras e Educadores Sociais, e eles mellor que ninguén coñecen a realidade do traballo que desenvolven día a día en diferentes ámbitos da sociedade. Somos conscientes de que hoxe xa non se entendería prácticamente pois, ningún programa de traballo nin social, nin en centros educativos, nin en concellos, nin en administracións públicas, sin a figura dunha educadora ou dun educador social, e, polo tanto, entendemos que urxe, efectivamente, por esta cuestión que apuntaba agora Charo, do intrusismo e da
pouca limitación, non, profesional que teñen na regulación actual, pois que se regule por lei, non? E polo tanto eu sei que son que xa se puxeron en contacto tamén cos grupos no Congreso dos Deputados e creo que cos grupos tamén do Parlamento Galego, que son en definitiva quenes teñen que facer aprobar esas leis que regularicen todo eso, pero creo que tamén é unha obriga, por tanto, nosa, apoiar esas reivindicacións que venen directamente dun colectivo que cada día é máis amplo e que ten máis funcións. Por lo tanto, estamos totalmente de acordo coa moción, coa solicitude que fan e imos apoiar, por suposto. Grazas. Sí, grazas, bo día a todas e a todos. En primeiro lugar, esta moción supoño que será institucional. É unha moción que presenta o Colexio de Educadores, do cal teño a honra de formar parte. É dicir que esta moción está encadrada nunha campaña que se leva desenvolvendo con motivo do 10º aniversario do Consello do Consello Xeral de Colexios de Educadores, que forma este un paso máis da campaña. O tema das mocións en diputacións e concellos é unha das partes, pero logo hai outras partes que eu invito agora a esta corporación e a toda a xente que nos está vendo ese no salón de plenos e máis a xente que nos poida ver despois vía YouTube a sumarse a esta iniciativa. Os documentos, vou vos pasar agora os documentos para que teñades, pero pódense descargar na páxina do colexio, que é ceesg.org. Nelas temos tres modelos diferentes. Un dereito de petición para as entidades, como pode ser o Concello de Arteixo, independentemente de que aprobemos e remitamos esta moción, sería bo que se faga, que se reenvíe tamén por parte do Concello, que dolles copia ao alcalde máis a secretaria xeral. E despois hai unha petición individual, como calquera cidadán, no que temos dereito o dereito de petición ao Ministerio, que, por certo, antes que se me esqueza, nos documentos que hai aparece a denominación antiga do Ministerio. Habería que actualizala, habería que cambiar o Ministerio de Sanidade, Cultura e Bienestar Social por Ministerio de Sanidade, Consumo e Bienestar Social. Entón, tamén quero pasarlle aos grupos municipais e máis a secretaria xeral a copia da petición individual como cidadáns, temos direito todos a petición, para que a asinen, a registren e envíen ao Ministerio. Pouco máis teño que decir, simplemente animar a regularización, por fin, dunha profesión na que os que estamos nela metidos de cheo vemos como cada día se nos mete máis xente que non ten a titulación adecuada, incluso na propia Xunta, aínda despois de moito decirlle o colexo, moito insistir, aínda siga aparecendo a categoría profesional laboral de grupo 2, categoría 6, como educador, mestre especial. Hai que cambiálo, non só aquí en Galicia, sino que cambiálo a nivel de toda España, traballar arreo para que a labor e o papel fundamental nesta nova sociedade tan diversente, tan tecnificada, con tanta problemática social nova que hai uns anos non aparecía, a figura do educador social, educadora social, teña o papel que se merece. Grazas. Pois, agradecer el apoyo de todos los miembros de la Corporación Municipal, esta moción presentada por el Partido Popular. Si estáis de acuerdo, la podemos hacer institucional, que sea una moción institucional. Y bueno, pues simplemente, pues, por parte del Concello de Arteixo, poner en valor y mostrar el agradecimiento, pues, a estas profesionales que en realidad realizan un trabajo muy importante, a veces poco grato, difícil, pero bueno, yo creo que es muy importante para el desenvolvimiento y sobre todo para el desarrollo de un concello como en este caso es el Concello de Arteixo. Procedemos entonces a la votación. ¿Votos a favor? El punto número 4, moción presentada por el Grupo Municipal PSOE en relación a supresión de información local y cultural en la Radio Galega.
de Galicia S.A. o mantenimento das desconexións locais nos informativos da Radio Galega como fórmula imprescindible para proporcionar un axeitado servicio público e plural no que a cobertura informativa do país se refere. 2. Garantir o mantenimento dos postos de traballo nas redaccións e delegacións da Radio e Televisión de Galicia actualmente existentes. E, por último, censurar a reducción da programación cultural específica na Radio Galega e, nomeadamente, a supresión como espacio propio do Diario Cultural, exigindo o seu mantenimento na antena como mínimo con o mesmo formato que tiña ata agora. Sí, a nosa moción di así. Dende o ano 1978, o artigo 20 da Constitución Española se recoñece como fundamental o dereito dos cidadáns a recibiren libremente información veraz por calqueira medio de difusión, así como acceso dos grupos sociais e políticos significativos aos diferentes medios de comunicación dependentes das administracións públicas, respectando o pluralismo da sociedade e das diversas linguas de España. Pola súa banda, partindo do disposto no artigo 34.3 do Estatuto de Autonomía para Galicia, que establece que a comunidade autónoma pode regular, crear e manter a súa propia televisión, radio e prensa, a Lei 9/2011 do 9 de novembro dos Medios Públicos de Comunicación Audiovisual de Galicia, indica no seu artigo 4 que son, entre outros principios da Corporación Radio e Televisión de Galicia, a promoción e difusión da cultura e linguas galegas, así como a defensa da identidade de Galicia. O reflexo do pluralismo ideológico, político, cultural e social de Galicia ou a garantía da máxima continuidade na prestación do servicio e a plena cobertura do conxunto do territorio. A maiores, o artigo 8 sinala que a Corporación da Radio Televisión Galega deberá contar coa estrutura suficiente e necesaria para asegurar o cumplimento da misión do servicio público encomendada e para facilitar a provisión dos contidos territoriais na súa programación. E un bon número de apartados da mesma lei subliñan o papel estratégico que a Radio Televisión de Galicia ten na defensa e promoción da cultura do noso país. Dende que no ano 1985 a Radio Galega máis a Televisión de Galicia comenzasen as súas emisións, é obvio que cumpriron unha misión importantísima na cobertura informativa de Galicia, así como na produción da lingua e de cultura propias, gracias fundamentalmente á profesionalidade dos seus traballadores, entre os que se atopan algúns dos profesionais máis recoñecidos, tanto no eido xornalístico como técnico. Agora ben, tamén foron obvios, dende o inicio dos gobernos de Manuel Fraga, os intentos do Partido Popular por manipular, disfrazar de información a pura propaganda política e reducir o acceso aos medios públicos de Galicia de colectivos non afins ideolóxicamente. Tras a modernización e apertura cara ao pluralismo, a profesionalización e a independencia informativa vividas durante os anos nos que o PSDG co presidente Emilio Pérez Touriño estivo a fronte da Xunta de Galicia, a chegada de Alberto Núñez Feijóo á presidencia do goberno galego supuxo o inicio do período máis escuro para a nosa radio e televisión públicas. Incrementou a ata máxima expresión, como teñen denunciado en múltiples ocasións os traballadores e as traballadoras, a manipulación e o sectarismo dos gobernos de Fraga, barrendo xa das ondas dos medios públicos calquera nota ideolóxica discordante e fronte ao feito polos anteriores gobernos dun e doutro signo, iniciando un paulatino pero constante proceso de desmantelamento da Radio Galega e da Televisión de Galicia. Ademais da renuncia casi absoluta á produción propia, o que na práctica significa unha privatización encuberta dos medios públicos e dos constantes e irracionais recortes orzamentarios que teñen minorado notablemente a calidade da súa programación e, polo tanto, tamén a audiencia, o goberno Feijóo atacou dende un primeiro momento o máis básico da Radio Televisión Galega, a información local e cultural, dúas das súas principais razóns de ser, recoñecidas incluso legalmente e por riba, dúas das súas principais ventaxes comparativas cos medios privados, ofrecendo un servicio público que outros medios por rendibilidade non poden ofrecer. O primeiro ataque de Feijóo foi dirixido en 2010 contra a Televisión de Galicia, cando decidiu pechar a metade das delegacións territoriais de Canle, Pontevedra, Ferrol, Burela, Porto e Bruselas, e deixar de emitir os informativos locais que, xunto cos telexornais de ámbito autonómico, daban sentido á razón de ser da televisión pública. Nos últimos 8 anos, tan só sobreviviu a información local propiamente dita na Radio Galega, obxecto precisamente do novo ataque do Partido Popular, pois, como teñen denunciado os propios traballadores e o Colexio Profesional de Xornalistas de Galicia, camuflado nun cambio de programación, a dirección da Radio Televisión Galega decidiu suprimir as desconexións locais da radio e, de paso, eliminar como espacio propio o programa que, dende hai casi 30 anos, era un referente da cultura do país, o Diario Cultural.
Unha decisión que só se pode entender dende unha dobre intención partidista do Partido Popular, desmantelar progresivamente os medios públicos de Galicia e, a un ano das próximas eleccións municipais, controlar ao máximo a información emitida e reducir os micrófonos e espacios aos que podan chegar voces contrarias ao goberno de Núñez Feijóo. Só así se pode entender unha decisión deste tipo, máis cando todos os estudios sobre o futuro do xornalismo apuntan a un reforzamento da información local, incluso como estrategia de negocio rendible pola que están a apostar xa aos medios privados máis potentes con proxectos en riba da mesa, sobre todo a chamada información hiperlocal. Polo tanto, por todo anteriormente sinalado, en solidaridade cos traballadores e traballadoras da Radio Televisión Galega, dende o compromiso inquebrantable do Partido Socialista cuns medios públicos galegos de calidade independentes e entendidos como servicio público, o Grupo Municipal presenta a seguinte moción cas propostas de resolución que acaba de ler a nosa secretaria xeral. Simplemente pedir que esta corporación apoie as múltiples e variadas movilizacións que están facendo os traballadores da Radio e Televisión Galega preocupados porque se este ponendo en cuestión que os nosos cidadáns reciban unha información veraz, unha información sobre o ámbito local e que se manteña un tipo de información que seguramente os medios privados non poden dar e que é esencial tamén para poder difundir as cuestións que pasan no ámbito local e que sexa ademais unha forma veraz e non manipulada políticamente. Nada máis. Ben, primeiramente, decir que deberamos ter moi claro que a información de proximidade debería ser en todos os sitios un dos fundamentos básicos, non da función de todos aqueles medios públicos que se adican a informar, non? E sobre todo nunha poboación como é a galega en especial, que leva anos amosando unha clara preferencia, non, polo que é a radio, cando sobre todo pois se sinten informados en profundidade das noticias que están máis perto de nós, non? Estes días varios medios de prensa, non todos, evidentemente, como sempre, non? E sobre todo últimamente recollían opinións de colectivos sindicais, de colectivos de traballadores afectados con estes cambios e falaban de que estes cambios o que iban a provocar era unha supresión de programas informativos locais, sobre todo os do mediodía e de mañán, e que despois se limitaría simplemente a un único informativo onde, bueno, pues, de alguna maneira, pues, habería un caixón un desastre con un montón de novas e que despois os responsables das noticias pues, terían que resumir en pouquísimos minutos, non? A actualidade de cada lugar, de cada comarca. E, polo tanto, pues, o que é actualidade e que tanto nos gusta ter de perto e en profundidade, pues, quedaría relegada a un segundo plano, non? Un pouco ao fío do que decía Martín sobre a moción do PSOE, ese control que se está pretendendo, evidentemente ven da clase política neste caso do partido que agora mesmo nos está gobernando en Galicia e, como decía Martín, pues, que xa deixou de ser totalmente independente e sin manipulada, ¿no? Por intereses, como digo, políticos, pero tamén persoais, ¿no? Estes días lía unhas declaracións dos colectivos, como decía, sindicais, que falaban de que este férreo control informativo que están sendo sometidos os traballadores pois está levando a que moitos deses traballadores que son profesionais críticos e independentes pois sexan apartados, non, de determinadas funcións que se están encargando a traballadores pois que están nunha situación precaria ou incluso a becarios, non? Este daban uns datos, creo recordar que era Comisión Obreras e a CIGA, non? Con datos desde logo bastante preocupantes e de ser certo pois totalmente intolerables, non, para este grupo municipal. E xa para rematar decir que coa eliminación do programa do Diario Cultural de Radio Galega, a maioría, que son moitos, ademais, os profesionais que temos na nosa autonomía relacionados co mundo da literatura, do audiovisual ou do espectáculo, non? Perderán totalmente esa visibilidade, non? Que neste programa se potenciaba nun entorno público, pois que, bueno, sabemos ás veces o que é, non?
e queremos e estamos convencidos que ese programa pues, facía unha labor tremendamente importante de cara a difundir a nosa cultura, non? Polo tanto, creo que hai argumentos máis que suficientes para apoyar esta moción e o fío do que decía tamén Martín, pues, pedir o apoio do grupo de goberno neste caso, non? Moitas gracias. Sí, grazas. Si hai un concello que creo que deixa claro o intento de manipulación, ou máis ben de aniquilación dos medios de comunicación e da liberdade de expresión, Arteixo aparecería de primeiro no mapa, non? Porque unha das primeiras cousas das primeiras medidas que tomou este goberno cando conseguiu a maioría absoluta foi eliminar precisamente un medio de comunicación público, Radio Arteixo, onde a xente podía participar, onde os diferentes grupos políticos tiñamos participación e a xente podía incluso chamar en directo, non? Polo tanto, creo que o que está pasando coa TVG en un macro espazo bastante máis amplo tampouco nos debe de sorprender, pero tampouco nos sorprendiu o que pasou con Televisión Española, non? Últimamente estamos vendo que as profesionais e os profesionais destes dous medios de comunicación, tanto da TVG como de Televisión Española, aparecen un día a semana vestidos de negro, non? Para protestar precisamente pola manipulación que se estaba facendo da información, non? Ou a desinformación da que se nos facía partícipes as cidadas e os cidadas, non? A maiores, sumas efectivamente estes cambios na programación, que non debería de haber ningún problema porque haxa cambios na programación, pero é chamativo que cambios se producen, cando se producen e como se fan, non? E con programas que ademais funcionan e están ben valorados pola xente que os escoita, non? Agora tamén, digo, hai un par de semanas, se non me lembro mal, vimos como varios presentadores, neste caso creo que era un presentador e unha presentadora, un deles, Afonso Hermida, que xa se enfrontara no seu momento ao Partido Popular, van dimitir das súas responsabilidades e de presentar un telexornal precisamente porque non están de acordo coas imposicións das interpretacións das noticias que nos teñen que trasladar, non? Aos galegos e ás galegas. Mas a min gustaríame xa non só falar da manipulación que se fai dos medios públicos por ser medios públicos, senón tamén incluso da precarización, non? Na que está a profesión xornalística, non? Eu creo que todos asistimos con espanto, non? A precarización laboral, a como se contratan as xornalistas e os xornalistas despois de estudar carreiras bastante duras, de ter que ter unhas notas para o acceso pois importantísimas, moi altas, das máis altas, algún ano que se deron en ninguna carreira universitaria, é dicir, persoas preparadísimas, con expedientes brillantes, non, pois que non atopan postos de traballo no que lles guste e que cando os atopan pois, son moi, moi precarios, non? Polo tanto, creo que esa xa é unha eiva democrática importantísima, como é o feito, verdade, de que desde as administracións públicas, perdón, se pechen medios públicos, se manipulen medios públicos e logo cos nosos cartos, como pasa neste concello, pois se vayan a radios privadas pagando con cartos públicos para falar preguntas pactadas nas que só pode participar o alcalde, pero nas que a xente tampouco pode chamar para preguntar, vale? O ano pasado creo que foron máis de 100.000 euros, non trouxen a relación agora aquí, pero desde logo faremoslas públicas porque creo que a xente tamén ten dereito a saber que se fan convenios que non contratos informados con reparos suspensivos pola propia intervención municipal a eses pagos donde as únicas persoas que teñen voz neses medios de comunicación son os membros do goberno local. Non? Eu creo que os cidadás e as cidadás de Arteixo tamén teñen dereito a saber que cando este señor fala na cadena SER, ou en Radio Voz, ou na COPE, ou tal, que eses espazos están pagados por todas e por todos nós, que teñen un prezo, non?
polo tanto que eso non é, que non é gratuito, nin desde logo eso é un dereito á información de todas e todos nós, porque sería dereito á información se todas e todos estiveramos en igualdade de condicións e todas e todos puideramos sair neses espazos expresando as nosas opinións. E cando falo de todas e todas non me refiro só aos membros desta corporación, tamén me refiro ás persoas que libremente poderán chamar ali ou participar en algún debate ou algunha tertulia. Polo tanto, eu creo que a liberdade de expresión e a liberdade de información neste país, desgraciadamente, non existe. Xa sei que din que vivimos nunha democracia, pero unha democracia, efectivamente, con moitísimas eivas, e que, polo tanto, estamos asistindo a unha desinformación e a unha manipulación da información que se nos facilita brutal, non? E esa desinformación provoca que haxa partidos políticos con 850.000 militantes que teñan maiorías absolutas, verdade? E chega hasta tal punto a manipulación que incluso o presidente do Parlamento galego, por exemplo, quere impedir que os propios deputados e as deputadas poidan expresarse con liberdade dicindo que foron condenados por ser un partido corrupto en contra, verdade, dos informes xurídicos, dos asesores xurídicos do Parlamento Galego. Eu creo que esas son as mostras de que hai que mudar radicalmente se queremos vivir nunha sociedade libre e desde logo ben informada. Né? Grazas. Bueno, pues quisiera decir unas primeras cuestiones. Es lo que sí que es verdad que tanto la audiencia de la radio galega como la televisión de galega cada vez va en aumento. La verdad que tiene unos ratios de comportamiento que sí que tiene unos buenos índices de audiencia, ¿no? Esta es una moción parecida a la que se llevó a la Diputación. Entendemos que algunos, bueno, pues cada grupo político tira a entender un poco a defender o atacar la situación según esté gobernando o no. Vamos a mantener, bueno, seguimos pensando que esta moción no es de índole, en este caso, del Concello de Arteixo, corresponde a todos los representantes que están en el Parlamento de Galicia, en la Xunta de Galicia, tanto el Bloque como el Partido Socialista, como el PP, como en este caso los representantes de Mareas, pues un poco llegar a un acuerdo en el tema de, sobre todo, el funcionamiento y la independencia de la televisión de Galicia. A mí me parece siempre extraño, y eso también lo tengo que recordar, es que cuando estaba gobernando el gobierno de la Xunta, en anteriores gobiernos de Fraga, ya había pues, críticas sobre la independencia del ente informativo, ¿no? ¿Qué pasa? Cuando gobierna el bipartito, Bloque Nacionalista Galega y PSOE, creo que el Bloque es el que tenía las atribuciones sobre... No, el PSOE, era el PSOE. Pues era el PSOE, bueno, no sé cuál era de los dos partidos del bipartito que tenía un poco las competencias en el tema de información o que un poco eran más responsables del tema de la información de la televisión galega, pues también pasaba lo mismo, ¿no? La oposición del PP criticaba la manipulación informativa, ¿no? Posteriormente hubo un cambio de gobierno y la oposición volvía a criticar la manipulación informativa. Cuando haya otro cambio de gobierno, probablemente pase lo mismo. La televisión estatal, pues va a pasar exactamente igual, ¿no? Cuando gobierna el PSOE, la oposición, manipulación informativa. Cuando gobierna el PP, oposición, información. Y ahora va a estar gobernando el PSOE, a ver un poco cómo se pueden llegar a un acuerdo. Yo lo vuelvo a decir, la televisión galega, la radio galega y en este caso la televisión española tampoco son competencia nuestras. Y efectivamente, un poco también quiero decir sobre los convenios con los medios de comunicación de este concello, que vamos a solicitar los convenios de la Diputación, porque es verdad que la Diputación de La Coruña, gobernada por el Partido Socialista, el Bloque Nacionalista Galego, paga con fondos de todos, en este caso, de todos los vecinos de la provincia, paga espacios para ellos. Yo he sido diputado, soy diputado, llevo 7 años siendo diputado y en los últimos 3 años nadie me ha facilitado poder participar en esos convenios de la Diputación que está firmando y en ese sentido que, bueno, pues, no sé, solicitaré los informes por parte de intervención si son positivos o no son positivos, pero bueno, está lo que nos parece un poco también demagógico, que es que cuando
Aquí se critican los convenios, el Bloque Nacionalista Galego firma convenios en la Diputación de La Coruña y también firma convenios en el Ayuntamiento de Pontevedra. Entonces, pues habrá que ver cuál es la figura realmente que tiene que operar para hacer un poco lo que puede ser los temas informativos de los concellos, ¿no? Yo lo vuelvo a decir, a mí también me gustaría, en los medios pagados por la Diputación, como diputado, poder salir. Y más, no salgo nunca. Procedemos entonces a la votación. ¿No? Ah, sí, debate, vale, vale. Seguimos. Se entendo que esa forma que lle gusta a vostede como fai na radio. Pregunta, contesta e non hai debate. Pero aquí, por desgracia, ten que escoitarnos o resto. Non lle queda máis remedio que ter que escoitar o resto de membros da corporación que tamén representamos os cidadáns de Arteixo. Mire, vostede di que isto non é un tema local. Tampouco é unha moción na cual estamos de acordo que insta a Xunta de Galicia e o Goberno do Estado a facer unha lei polo tema que presentaba o Colexio de Educadores Sociais. Tampouco é. O que pasa é que vostede tamén pode haber traballadores da Radio Televisión Galega que estén agora mesmo vivindo neste concello de Arteixo e moitos cidadáns que sexan ouvintes deste tipo de radios. Señor alcalde, non manipule, porque sempre fa igual. Vostede, en vez de asumir as responsabilidades, en vez de aceptar as críticas, en vez de defender o que ten que defender, pasa directamente o ataque. Pero a vostede o ataque non lle sirve neste caso, porque evidentemente non son os grupos políticos os que presentan e os que denuncian continuamente a continua manipulación dos medios de comunicación públicos tanto en Galicia como en España, non son os políticos, son os propios traballadores, por certo, dunha televisión galega que foi creada en anos de Fraga e que foi dirixida e que os seus traballadores foron contratados en época de Fraga, e son eles mismos os que están denunciando continuamente a manipulación que se fai dos seus medios de comunicación públicos e, polo tanto, debería facerlles pensar. E tamén debería facerlles pensar como son incapaces de chegar a un acordo no cual se poña encima da mesa o pluralismo que hai en todo o Congreso dos Diputados, precisamente para facer unha lei que permita que a Radio Televisión Española volva a alcanzar ese ámbito de igualdade e de liberdade que acadou na época do goberno de Zapatero, en que agora vostedes intentan manipular e intentan bloquear no Congreso dos Diputados precisamente para que non haxe un consello que representa todo o mundo, non que teña maiorías do PP, nin do PSOE, nin dun de outro, sino de todos cantos forman parte do Congreso, polo tanto, sexa máis libre, porque canto máis libre, canto máis plural e canto máis dificultade haxa para encontrar un presidente da Radio Televisión Española que sexa libre e que, polo tanto, poda facer unha información veraz, pois sería moito mellor para todos. Pero vostedes salen sempre co mismo. Volvo a repetir, póñanse nos casos de Arteixo, non da Diputación, ni da Diputación de Granada, ni no Cabildo de Canarias, que non teño ni idea, ni estou aquí para falar deso, porque non sei, non coñezo o que pasa aquí. Eu sei o que pasa aquí. Eu sei que aquí se eliminou unha radio local que funcionaba. Sei que aquí se deixou absolutamente de facer cualquier información local que non sexa teledirixida por vía de convenio nominativo cunha cantidade de euros bestial, no cual pois está impedindo que exista esa pluralidade informativa, e vostedes son os que teñen que dar a cara, non falar de outros entes, sino falar de Arteixo, de falar que pasa en Arteixo, de falar por que en Arteixo se pasou dun goberno que non facía esas cousas, que tiña unha radio plural, na cual participaba todo o mundo, tanto os grupos da oposición, como do goberno, como os cidadáns, a non haber absolutamente nada máis que un gasto excesivo en propaganda pagada por todos nós para única e exclusivamente beneficio de un partido político. Por tanto, vostedes teñen que saber se queren unha radio televisión galega plural e, por certo, tamén que emita esas partes que non son excesivamente de gran cuota televisiva, porque tamén é certo que as radios e televisións públicas teñen ese espacio para dar aquela información, neste caso cultural, que igual non teñen grandes ámbitos como Sálvame Deluxe, pero que tamén teñen que salvaguardar, porque esa función tamén da Radio Televisión Galega, precisamente difundir aquelas cuestións que igual non teñen unha gran cuota de pantalla ou de radio, pero que ao fin e ao cabo tamén teñen dereito precisamente para favorecer a difusión da nosa lingua e da nosa cultura. Por tanto, vostedes teñen que, unha vez máis, decidir onde queren estar, na manipulación ou na pluralidade e liberdade de comunicación. Bueno, volvemos a reiterar.
los acuerdos de la Ley de Radiotelevisión Española en el Congreso de los Diputados, pues yo lo vuelvo a decir, yo creo que aquí no lo vamos a decidir. Pónganse ustedes de acuerdo. Ahora están ustedes gobernando. Ahora tienen la oportunidad de oro para intentar hacer una radiotelevisión española plural, abierta, libre, con informativos para todo el mundo. Y yo le puedo asegurar que seguramente en menos de un año va a haber críticas completamente en el Congreso de los Diputados de todos los grupos políticos hablando de manipulación informativa. Y lo vuelvo a decir, es los convenios, lo mismo que nos achacan ustedes a nosotros. Entonces ustedes tienen que hacer una autocrítica y ver en los ayuntamientos donde ustedes gobiernan, en las diputaciones en donde gobiernan y el uso que hacen partidista de la información y de los convenios y la poca pluralidad o el poco acceso a la información que le dan a los grupos de la oposición. A veces, lo vuelvo a decir, hay que mirar un poco lo que nosotros mismos hacemos cuando queremos criticar, porque no vale solo la demagogia también, Procedemos entonces a la votación. ¿Votos a favor? ¿En contra? El punto 5 del orden del día son asuntos de urgencia. Hay una moción presentada por el PP, que es, creo que se entregó a todos. El Partido Popular de Arteixo desea expresar su apoyo a las actividades deportivas que lleva a cabo la Peña Autocross Arteixo. Esta moción está motivada por el acoso al que se ha visto sometida recientemente esta agrupación deportiva, que ha sufrido denuncias malintencionadas que tienen como objetivo interrumpir las competiciones que durante las últimas tres décadas han convertido a Arteixo en un referente nacional dentro de los deportes del mundo del motor. Desde el Partido Popular de Arteixo se brinda todo el apoyo en estos momentos difíciles a la gran comunidad que forman los socios y seguidores del Autocross Arteixo y recuerda que las denuncias persiguen dañar la existencia de una actividad que tiene como objetivo la realización de competiciones deportivas. En el PP de Arteixo creemos que nada malo puede salir de facilitar el desarrollo de un deporte. No hay que olvidar tampoco los beneficios económicos y sociales que han proporcionado durante más de 30 años a sectores del municipio, como el comercio o la hostelería, la asistencia de las miles de personas a pruebas como los campeonatos de España de autocross que han traído a nuestro ayuntamiento. Todas estas razones motivan que la Peña Autocross Arteixo merezca el apoyo por parte del Concello de cara a que sigan realizando las pruebas de carácter deportivo en el circuito José Ramón Losada. Por todos estos motivos, el Grupo Popular Municipal del Partido Popular de Arteixo solicita al Pleno de la Corporación la adopción de los siguientes acuerdos. 1. Solicitar a todos los miembros de la Corporación Municipal apoyar a la Peña Autocross Arteixo. 2. Reconocer a los miembros, colaboradores, simpatizantes de la Peña Autocross Arteixo el gran trabajo realizado durante más de 30 años, el gran esfuerzo tanto personal como familiar para el desarrollo de sus actividades deportivas y el beneficio aportado a la sociedad y comunidad del Concello de Arteixo. Muchas gracias. Bueno, la verdad es que esta moción se entregó unos minutos antes del pleno. Simplemente, y muy brevemente, decir que este grupo vai a apoyar a moción, pero, dende logo, tamén manifestar o noso respeto coas denuncias ou denuncia ou que sexa que hai detrás, porque nós sí que non podemos falar tan contundentemente de denuncias malintencionadas, nin que se persigue dañar a existencia dunha actividade. Nós non o podemos afirmar, pero xa digo, por un lado o noso apoio e, dende logo, polo outro, que creo que está en consonancia co que debe ser a lógica e a coherencia, tremendamente respetuosos coas investigacións que se están a levar a cabo en diferentes lugares e nada máis. Polo de agora, pois nada máis. Sí, a min, bueno, reitero o que dixo Charo, a pesar de que xa a semana pasada falamos deste tema na Xunta de Portavoces, no que se pediu poder ver a documentación por parte deste grupo político, fixáronse varias preguntas a respeito deste tema. A ver, eu varias cuestións e varias consideracións que quero que queden aquí claras polas implicacións que poida, desde logo, ter todo isto xa a nivel xurídico. Porque me parece importante. A linguaxe que se utiliza aquí é unha linguaxe bélica, completamente. Falar de acoso, de malas intencións.
Eu pensaba que era un dereito legal, legalmente recoñecido, o poder denunciar cando ti sabes que se está cometendo unha presunta irregularidade ou ilegalidade. Pensei que iso era un dereito recoñecido. Até donde eu sei, vamos, non sei se é que agora neste concello se fan outro tipo de normas, non? Pero a maiores diso, entrando xa no que a... Porque entrando no que o corpo da moción, a min, bueno, pois francamente, eu creo que se pode apoiar as entidades de moitas maneiras. Sempre houbo un apoio neste concello por parte de todos os grupos políticos ás actividades que desenvolveron aquí as asociacións culturais, deportivas de veciños e a esta tamén en concreto, eh? E a esta en concreto, quero dicir, non sei até que punto nos estamos apoiando aquí unha moción que busca únicamente enfrontar socialmente, porque esa é a realidade. Vostedes buscan un enfrontamento a nivel social de un tema que é puramente xurídico, que está investigado, que foi investigado polo Seprona, que foi investigado pola Fiscalía e que está sendo investigado por un xulgado, que pediu ademais ao Concello de Arteixo unha relación dos membros das xuntas de goberno que estiveron votando a favor, todo isto polo que ven na prensa, porque non se nos explicou nada, que estiveron votando a favor de gastar cartos en esas instalacións, de unha relación de resolucións sobre temas de convenios nominativos. Quero dicir, eso parece que, polo que comentaban aquí o outro día, tanto o secretario occidental como a interventora, tivo que ser todo remitido ao propio xulgado. Non? A maiores eu apunto outra cousa, non se trata só de un apoio a Peña Tocrós, é que o Concello, como administración pública, e, por tanto, os veciños e as veciñas, e os concelleiros e as concelleiras, tamén temos responsabilidades. Porque ali hai parcelas que son de propiedade municipal, que se adquiriron con cartos públicos para facer unha ampliación dese circuito. E logo, a toro pasado, cando temos antes de entrar en máis detalles, aquí houbo en algún momento solicitudes tamén por parte de algúns directivos da Peña Autocross expresamente de que por favor se regularizara esa situación. Ou eso foi o que se me trasladou a min por parte de algúns membros desas xuntas directivas, desa xunta directiva en concreto, de unha, vamos. E porque preguntei directamente e tal. E aquí eses intentos houbo. Que pasa? Aquí agora inténtase regularizar unha situación cando veñen as datas coincide que cando chegan os requerimentos do xulgado e vostedes se ven metidos en un problema xurídico importante, ni xurídico importante, agora resulta que pretendemos todo o tema da legalización e tal. Bueno, eu, francamente, creo que é unha instalación que merece que se lle dé unha pensada o que se pode facer, que se lle tiña que ter dado desde hai moitísimo tempo, se a situación foi sempre a que se nos traslada agora, ou a que se nos trasladou, e a que ven nesas notificacións, creo que se tiñan que ter posto todas as cartas en riba da mesa. E eu outro día comentei nunha xunta de portavoces e volvo a poñer aquí en riba da mesa outra vez. Deste tema nunca, polo menos desde que eu son concelleira, oficialmente, en un organismo oficial, se tratou de buscarle unha solución, quero dicir, de dicirle aos concelleiros, mira, temos que facer isto para darlle unha solución a isto. Ten habido, efectivamente, intervencións públicas sobre a situación na que estaba ese circuito. Pero a realidade é que aquí nunca se adoptou esa solución. E agora hai un problema grave que preocupa. Eu dixen outro día, e reitero aquí, e digo públicamente, a min preocúpame. E eu xa yo teño trasladado a algunhas persoas tamén da Peña Autocross. Entón, creo que non é bo buscar o enfrontamento que se está pretendendo por parte do Partido Popular. Creo que non é bo, porque nada vai gañar, desde logo, o Concello, nin os membros das directivas da Peña Autocross nesta situación, con esta situación que se está creando. Creo que nada vai a gañar. E tamén digo outra cousa, por moito que busquemos o apoio, pareceme perfecto, pero desde logo o tema está xudicializado, Judicializado. E eu só vou comentar unha cousa que poderá parecer un abastado que vou dicir, pero vou na poñer en riba da mesa. O outro día asistimos con estupor ao que pasou en Tui.
donde morreron dúas persoas na explosión dunha pirotecnia. Pirotecnia denunciada por un señor que saliu nos diferentes medios de comunicación, ele o seu abogado, donde se destruiu unha aldea enteira, denunciada diante do xulgado con unha sentencia xudicial e con denuncias diante da Garda Civil. E non se fixo absolutamente nada por regularizar a situación. E logo todos nos asustamos do tema. Aquí tamén houve un accidente, no que a pouco máis algunhas persoas estiveron bastante tempo no hospital. Entón, eu creo que nos convén a todos facer reflexión de que solución se lle pode dar a isto en vez de buscar os enfrontamentos. En vez de buscar enfrontamentos, ver que solución se pode dar e como se pode sair desta situación. Eu creo que iso era no que deberíamos de estar centrados. É a nosa opinión. Agora, evidentemente, xa sei que estamos en período electoral, xa sei que buscamos os votos, xa sei que buscamos enfrontamentos, etc. etc. Estásenos pedindo aos concelleiros e ás concelleiras no corpo da moción que apoiemos unha moción que fala de ilegalidades en unha investigación judicial e de un tema de acoso e mala intención con todas as implicacións jurídicas que ten. E, por outro lado, de apoiar. Eu non teño ningún problema por apoiar a Peña Autocross nin a Asociación de Veciños de Cuspedriños de Arriba. Se fai a súa actividade, a fai ben e a leva facendo moitos anos. Pero, de logo, aquí estáse falando de outro tema. E estáse mesturando todo. E con moi mala idea, e con moi mala intención. E a min gustaríame saber tamén, tamén, porque non vexo aquí a ninguén, cal é a opinión que teñen os socios e as socias desto. Os que pagan todos os días. Gustaríame saber cal é a súa opinión sobre isto, e sobre a súa visión de todo, e se están informados de todo o que está pasando e das consecuencias que iso pode ter. Eu creo que iso sería o que nos debería de preocupar. Gracias. Sí. Nun tema que leva coleando pois uns días bastantes nos medios de comunicación, que se falou en xunta de voceiros, que seguimos sin ter información prácticamente ningún tipo, máis a que chega por os propios medios. Atopámonos a 5 minutos de entrar con unha moción na cual se nos pide aos grupos, só vou a referirme á parte dos acordos, que aprobemos unha declaración do propio Partido Popular, porque se for unha declaración de todos nós, non saliría aprobada, que solicitamos a todos os membros da Corporación Municipal de Arteixo, que nos van, se se aproba, que nos van a mandar unha carta aos nosos despachos dicindo que pidamos apoio. Mire, os grupos políticos de Arteixo teñen demostrado, todos e cada un dos que está aquí presente, teñen demostrado con feitos o seu apoio ao Autocross de Arteixo, a súa peña, durante todos estes 30 anos, tanto a nivel de partidos como a nivel tamén noutras institucións, con continuos apoios de todo tipo para que puderan desenrolar as súas actividades. Todos e cada un dos grupos aquí presentes con feitos. De feito, non atopei todavía ninguna acusación por parte da Peña Autocross de Arteixo na cual se diga o contrario, que non todos os grupos deste concello, tanto cando están no goberno como cando están na oposición, non prestan todo o apoio que poden e toda a implicación que poden para que a Peña Autocross de Arteixo poda desenrolar as súas actividades. Por tanto, se vostedes queren aprobar unha moción do Partido Popular que non nos suma ao resto, que non nos quere sumar ao resto, porque, volvo a repetir, pone solicitar a los miembros da Corporación Municipal de Arteixo apoyar a la Peña Autocross de Arteixo. Eso es lo que se puede aprobar hoy. Que el Ayuntamiento solicite el apoyo a los... Por lo tanto, non están vostedes buscando un acordo efectivo, ningún texto que nos suma a todos, porque estou seguro, o 100%, que se vostedes queren facer un texto que nos aúna a todos e que mostre a plena implicación e apoio desta corporación a Peña Autocross de Arteixo e as súas actividades, non van a ter nin isto de distancia e de diferencia con respecto a apoiálo. Se vostedes nos queren meter noutro tipo de guerras nos cuales vostedes queran defender a súa posición de legalidade ante unha denuncia que pon aquí que está motivada polo acoso e que é unha denuncia malintencionada do Seprona, pois vostedes terán que dar explicacións ao Seprona de por que lles chaman malintencionados e por que
por que ejerce o Seprona un acoso pois a esta agrupación deportiva. Nós o que temos claro é que existe un problema que nós no fondo descoñecemos sobre a situación na que está o circuito. Non entendemos por que durante 7 anos vostedes non fan absolutamente nada e se poden facer unha modificación do suelo unha vez está presentada unha denuncia ou chega certa solicitude de documentos por unha denuncia que está presentada. Non sei por que non fixeron nada en 7 anos e tampouco sei se a situación estaba tan mal. Non somos capaces en 7 anos ou non son capaces en 7 anos de solucionar este problema. Non sei por que en 7 anos tampouco pues, fixeron algunha alternativa, puxeron encima algunha alternativa para poder levar un circuito ou construir un circuito novo que pudese pues, colmar as aspiracións dunha poboación que certamente ama o autocross, ten unha referencia no autocross e podría seguir tendo sendo pois unha das capitales do estado neste tema. Por lo tanto, son vostedes os que teñen que dar as explicacións, o resto dos grupos non sabemos nin estamos implicados neste tipo de cuestións e o que si non faremos evidentemente é votar. Nós non vamos a votar unha moción do Partido Popular no cual dice que se soliciten a todos os membros da Corporación Municipal de Arteixo a apoiar a Peña de Autocross. Nós xa o fixemos, xa recoñecimos en múltiples ocasións o traballo que fan. Teñen que saber os membros da Peña de Autocross, independentemente das súas directivas e do que queran facer, que teñen o apoio expreso deste grupo para facer as súas actividades e tamén teñen o compromiso de implicación naqueles temas que lle sexan complicados para intentar buscar solucións ou apoio para que se solucionen todos os problemas que teñen e todo o que poda servir para que saquen adiante as súas actividades. Nada máis. Olá, bons días. Por ser un tema meramente urbanístico, ainda que eu creo que non é, pois vou a contestar. O circuito de Morás ten autorización da Federación Española de Automobilismo e da Federación Galega de Automobilismo para celebrar probas. Que quero dicir con eso? Que falar de seguridade aquí non é o foro. Eso está máis que sentenciado. Non se pode dicir que o circuito é máis ou menos seguro porque tiña un papeliño máis ou un papeliño menos. O circuito é tan seguro que no ano 2012 houve un accidente e pagouse todo. Aquí dúdase de se hai persecución. Bueno, mira, vou contar os feitos porque ao mellor aquí hai mil mentiras, pero vou contar a verdade. Un individuo desta corporación fala con Seprona, denúnciase un membro da corporación no ano 2007 fala con Seprona, vale? Sí, que quede en constancia. O 4 de xulio de 2007, 4 de xulio de 2007, Seprona vai ali e abre a denuncia. Abre a denuncia porque se está facendo a ampliación do circuito. Circuito que ten vida naquele día 7 anos. Ten 7 anos de vida. Fais unha ampliación da curva e denúnciase con bastantes ganas de facer daño e mandas a todas partes. Incluso a aguas que non estaban zona de protección de aguas. O importante era salpicar. Incluso a patrimonio tocando 10 metros, según un informe arqueolóxico, tocando 10 metros o borde do taluz na protección máis aloxada da mámoa que se pimplou fai anos a autovía, pero siga ali marcada nos planiños de todas partes, pero bueno, a mámoa está ali, a protección está ali, a 200 metros, Eso pasa no ano 2008. No ano 2008, o que era en aquel momento concejal de urbanismo, en unha enquina ante o autocross, hai algo que lle molesta. Hai algo que lle molesta e demostra despois, no ano 2011. Non demostra no ano 2008. Por que non demostra no ano 2008? Porque a alcaldesa dicta un decreto onde ordena o precinto. En ese mismo decreto manda 4 cousas.
precintar, remitir ao Ministerio Fiscal, mandarlle a APLO, que estaba recién creada, e comunicarlle aos interesados, que menos, aqueles que estaban denunciados. De todo eso, fallo só unha cousa. Remites a APLO. Remites a APLO no ano 2008. Entre o ano 2008 e o ano 2017, a APLO, como viu unha gravedade excesiva no tema, a verdad que puxéronse todos pues, bueno, a traballar no tema, decidiron mantelo nun caixón hasta o ano 2017, porque nunca lles entrou no seu plan de inspección. Esa barbaridade que se estaba facendo aquí nun circuito, pero barbaridades, barbaridades, a APLO, o máximo responsable en Galicia da protección da legalidade urbanística, considera que ali non hai un delito urbanístico, non hai unha infracción urbanística, non hai nada urbanístico. E non abre. Pero bueno, ahora vamos a dudar de Juan Carlos Prado del Valle, por puñer un nombre que era o jefe de servicio de naquel momento cando se recibe, no ano 2008. Ou falamos de Hipólito Novo, que era o director da APLO. E esas personas non ven infracción urbanística. A verdade que son novatos en urbanismo e en disciplina moito máis ainda. Xa non, isto non é porque ainda non estamos caer de prácticas. Pois, eles non consideran. Pero, en cambio, nese ano 2008, de vez de practicar o precinto, que lle correspondía ao concejal, en vez de comunicarlle aos interesados, que lle correspondía ao concejal, en vez de remitirlle ao Ministerio Fiscal, que polo decreto de delegacións correspondía ao concejal, cálase, olvídase do tema, e vou dar dúas fechas, 21 de marzo de 2009, 19 de agosto de 2009. Sabes que ocorre? A corporación, o goberno, vai entregarle premios. Precíntelo en setembro de 2008, e en marzo están entregando premios. Por qué? Porque había ali unha infracción urbanística gravísima, e iban a entregar os premios a cerciorar a ver a infracción urbanística e a peligrosidade daquele circuito, porque realmente era moi peligroso. Eu quero que fagades unha reflexión, a reflexión que me fixen eu un alto, a reflexión que me fixen eu alto a hora de falar de ilegalidade de instalacións deportivas, porque un campo de fútbol donde hai moitos máis lesionados, infinitos máis lesionados que no circuito de autocross, moitísimos, teñen o mesmo papeliño que ten o circuito de autocross. Teñen as mesmas autorizacións. Ai, non. Porque se queredes escoller o campo de fútbol de Larín, privado, o campo de fútbol do Pastoriza, privado, os campos de Uxes, privados, eu quero que me traiades tamén deses, polo menos o reconocimiento da Federación Galega, xa non pido da Española, porque o circuito ten as dúas, de que é apto para a práctica dese deporte. E creo que son as persoas con máis capacidade para facer. É certo que desde este ayuntamiento, o mellor había que facer algo máis por un movimiento de terra sin licencia que se podía dar, de mes de precintar. En lugar de autorizar ese movimiento de terras que o permitía a lei, en lugar de coller ese tocho de papeles, porque é un movimiento de terras, o circuito estaba feito en priesa e a curva. En que terrenos? En terrenos expropiados polo Ministerio de Fomento para facer unha autovía que, según a lei e o proxecto, son suelo rústico de protección de infraestructura. Pero é unha infraestructura, non olvidemos, para andar coches. Era unha infraestructura para andar coches. Que anden coches, pois que parece do máis natural. Pois que, para algúns, para outros, non parece ser algo moi artificial. Aquilo é unha barbaridade. En un suelo que se expropiou, que se expropiou para andar coches, que despois decidan que a planta aquela de aglomerados se lle dé outro uso, porque aquilo hai que recuperarlo de algún xeito, porque é un resto que queda ali da autopista, pois se decida polos que en aquel momento lles tocaba tomar decisións, tanto no Ministerio de Fomento como neste ayuntamiento, dedicalo a que os coches correran por un suelo rústico de protección de infraestructuras. É como un suelo rústico de protección eléctrica que monten agora un cable máis de electricidade. Pois parece unha barbaridade. É que é de alta tensión. Se metemos un cable de baixa, pois pode pasar algo raro. Non pasa nada.
Pois isto é o símil, isto é o que está pasando. Estamos facendo de unha enquina personal dunha persona, non do Partido Socialista. Porque o Partido Socialista, moitos membros do Partido Socialista, puxeron sangre, sudor e lágrimas ali. Encima cartos, moitos cartos, para que aquel circuito sea o que hoxe é. Membros do Partido Socialista. Pero aquí non estamos falando de o Partido Socialista, estamos falando dunha persona do Partido Socialista que tuvo responsabilidades de goberno. Que desde a primeira denuncia que fai encuberta por outra persona no ano 2011, eso nótase porque os escritos son del, chega despois un escrito que é no ano 2017, que hasta o ano 2017 o concejal non dá a cara. Hai motivos para que non dé a cara. Porque sabe que o fixo mal no ano 2008, sabe que o fixo mal no ano 2009, sabe que o fixo mal no ano 2010, porque realmente el se puxo unha obligación, poñer un precinto, e el non executou. Sabe que metiu a pata. Sí que el ten ilegalidades. Esas tamén se van a investigar. Esas tamén se van a investigar. Ahora, que se nos culpe a nos que no ano 2011 non executamos un precinto que tiña 3 anos de vida, home, realmente o que debemos facer agora é ir ali, montar un expediente X e buscalo. Porque o precinto, supoño que estará por ali, terán que estar perdido, debiu cair. Ou levou no aire, non sabemos o que pasou. Pero desde o ano, desde agosto do ano 2011, hai 13 denuncias da persona que o sustituye, que pon a cara, e 3 del. Claro, José Luis Rama é non é protección de datos, porque é cargo público, porque foi membro desto, porque foi o que fixo os feitos, o que armou todo este pitoste. Porque é certo de que isto non é un tema do Partido Socialista. Claro que non. O Partido Socialista é aquí, pois, pobriños, vai a lunarlles que iu. O sea, non elegiron eles. É o Bárcenas deles. É o Bárcenas. O sea, non elegiron. Tocoulles. Tocoulles. Sí, isto é verdade que esperábamolo. Estou acusando un señor, sí. Estou acusando un señor analizando feitos. Bueno, causas penales tamén ten el, eh? Tampouco. Bueno, pois retira a comparación de Bárcenas. Perdón. Vale, pois perdón que non. Falarme de músicas de... La persona que está denunciando pues no está buscando un delito urbanístico, sino está buscando una actuación política contra los responsables que están en el concejo. Porque ninguno de los que estamos aquí, ninguno de los 18 personas que nos ha pedido el nombre el juzgado, hicimos la actividad allí. Quien estuvo todos estos años haciendo la actividad allí es la Peña Autocross. Y este señor que denuncia, que fue concejal de urbanismo del Concello de Arteixo, en ningún momento va por quien hace la infracción. Es, lo voy a decir, y si me confundo, me reiteraré. Es como si en un bar estuvieran haciendo, si eres un bar alquilado, estás haciendo una actividad, el licenciado alquilado está haciendo una actividad no procedente y denuncian al dueño. Yo creo que eso no procede. Y nos extraña por qué no, en ese sentido, las denuncias siempre van dirigidas a los representantes o a la Junta de Gobierno. A no ser que tengan un fundamento exclusivamente político. A no ser que tengan un fundamento exclusivamente político de ir contra las personas que estaban
os seus compañeros del 2008, que fueron os que tuvieron que ejecutar el recinto, a no ser que tenga un objetivo o una obsesión de ir contra los funcionarios que estaban en el 2008. Eso es lo que no somos capaces de entender. Es aquí, y yo lo defiendo esto. Ni la corporación anterior, ni la corporación del 2011, ni la corporación siguiente, y esperemos que se demostrará donde se tenga que demostrar, no va a tener responsabilidades en este tipo de actividades. A mí, cuando solicitan los gastos invertidos por el Concello, los convenios firmados por el Concello, a mí me gustaría también que un juez pida todos los convenios o todas las subvenciones de la Diputación, o todas las subvenciones dadas también por la Xunta de Galicia. Porque aquí hay muchas administraciones implicadas. Lo que pasa que, lo vuelvo a decir, a veces... Y el Pleno Municipal, la Corporación de la Diputación, la propia Xunta, ¿quién las aprueba? Aquí, cuando me decís, y yo ahí sí que no lo comparto, que buscamos un enfrentamiento social. Aquí no hay ningún enfrentamiento social. Porque yo estoy seguro que tanto la oposición como el Gobierno está de acuerdo con el apoyo a la Peña de Trocós. Estoy seguro que el 100%, el 100% o el 99,99% de los vecinos de Arteixo están de acuerdo con la Peña de Trocós Arteixo. Aquí es por la actuación de una persona, vamos a decir así, no sabemos exactamente cuál es el problema que tiene esa persona, es una persona contra toda la sociedad de Arteixo. No hay ningún enfrentamiento social. Nadie es capaz de entender cómo, y traer las consecuencias que pueda traer es, porque se puede decir, fue un cargo público. Esto está registrado en distintas actas, tanto de Junta de Gobierno como seguramente en comisiones. Fue el concejal de urbanismo del Concello de Arteixo, José Luis Rama. No pasa nada por decir su nombre. Como se dice muchas veces aquí, el nombre de anteriores concejales. Se habla muchas veces de Márquez, o se habla de Manolo Pose. Se habla aquí, no pasa nada por decir, fue José Luis Rama, concejal de urbanismo del Concello de Arteixo, el que tenía un poco las responsabilidades en el urbanismo, el que instruye y dicta una orden de precinto, que no ejecuta, por Dios, que no ejecuta. Y se lo digo al portavoz del Partido Socialista, si usted no lo ve, si cuando estaban gobernando ustedes, si cuando el concejal de urbanismo Rama hace una orden de precinto y no lo ejecuta, y pasa el 2009 y permite que vaya la alcaldesa y distintos compañeros de la corporación a dar los premios, si asisten a las cenas del autocross, que asistimos todos, Martín, asiste toda la gente que está aquí, todos apoyamos el autocross. Si el señor permite que pase el 2009, que pase el 2010 y que cuando ya no está en la corporación municipal utilice a otra persona para presentar escritos reiterados contra el autocross de Arteixo, y que cuando pasen seguramente más de 6 años de que él no es cargo eléctrico y que probablemente no tenga ninguna responsabilidad, porque a lo mejor eso también hay que analizarlo bien, han pasado más de 6 años cuando él vuelve a aparecer su nombre presentando un escrito al Concello de Arteixo. Estamos en el pleno de la Corporación Municipal. Aquí sí que podemos hablar, y podemos hablar de los temas que atañen a Arteixo, y podemos hablar de las personas, en este caso, que tuvieron cargos y actividad política. Que hay una división que queremos enfrentar. ¿En quién? Ustedes no tienen culpa. Vosotros no tenéis culpa. Lo único que te pido, sinceramente, en ese sentido, que te alejes de esa persona que está dañando a los intereses del Concello de Arteixo. Que te alejes de esa persona, de verdad, que seas capaz de decir públicamente que ese señor está actuando mal, que está actuando por un objetivo político, que al final le importa o no le importa nada las actividades que hace la peña en el autocross. Es que no denunció la peña, nunca denunció la peña en el autocross, fue directamente, puso el punto de mira en los políticos y en los técnicos municipales. No sabemos por qué. Es que el problema es que no sabemos por qué, porque nadie hizo nada. Y esa inquina personal puede conseguir, o su intención es conseguir, que al final la principal actividad deportiva de este concello, pues por su inquina personal, pueda un poco desaparecer. Suerte
suerte tienen a lo mejor otras actividades deportivas, las peñas de fútbol que juegan en campos de fútbol, por distintos, que este señor no tiene esquina personal con el fútbol. Porque si no, inmediatamente denuncia a la peña de Chamín de fútbol que juega en Santa Leocadia. O denuncia todos los partidos que se pueden hacer incluso en el campo de fútbol del Rañán. O denuncia las actividades del Club Deportivo de Larín. Porque es lo mismo. Es que es lo mismo. Y aquí lo único que pedimos, no buscamos enfrentamiento. No buscamos, de verdad, no buscamos echarle la culpa a usted. Usted no tiene culpa. El Partido Socialista no tiene culpa. Lo que tiene culpa es que un señor, un ex compañero de ustedes, que tuvo todas las responsabilidades de gobierno, no sabemos por qué tiene una inquina personal contra la gente de las pruebas. No lo sabemos por qué. Y, pues, y piense que hay 18 personas de esta corporación desde el 2007 o desde el 2008 hasta ahora que han pedido sus nombres. Que han pedido sus nombres. ¿Qué acto han hecho? Si lo único que han hecho fue firmar un convenio con el Autocross de Arteixo, como se lleva haciendo todos estos años. ¿Qué delito han hecho? ¿Qué presunción? ¿Qué problema? ¿Qué situación? Es que, yo lo vuelvo a decir, es busquemos un frente común. La moción es clara, me dices, señor Torres, solicitar a todos los miembros de la Corporación Municipal apoyar a la Peña Autocross de Arteixo. No perjudica a nadie. No perjudica a nadie. A nadie. Y el segundo punto, que también es importante y lo quise introducir, es, sobre todo, y que hay que analizar, es reconocer a los miembros, colaboradores y simpatizantes de la Peña Autocross el gran trabajo realizado durante más de 30 años, el gran esfuerzo tanto personal como familiar para el desarrollo de sus actividades deportivas y el beneficio aportado a la sociedad y a la comunidad del Concello de Arteixo. No perjudica a nadie. No perjudica a nadie apoyar esta moción. Y es verdad que hay que hacer un reconocimiento a todas las personas de la Peña que llevan años y años trabajando, dedicando su tiempo libre, sacrificando muchas veces a su familia por hacer esta actividad, que han convertido en la principal prueba del autocross de España, con un grado de profesionalidad que es incuestionable, con una homologación del circuito por parte de la Federación Española de Automovilismo. Entonces, lo único que nos pedimos, no criticamos a nadie, no ponemos el nombre de nadie, lo único que pedimos es, por favor, que sea la Corporación Municipal que apoye a la Peña y que apoye a los miembros de esa misma Peña. Nada más, nada más. Es lo único que pedimos. Sí. Por matizar varias cosas que hecho. Que esta cousa moi encendida, ¿no? Primeiro, creo que comecei a intervención dicindo que non hai ningún problema por apoiar a esta ou a outra entidade que se trae aquí o seu acordo. Eu co que non estou de acordo coa exposición de motivos e que non podo estar de acordo con iso. Non podo estar de acordo coa exposición de motivos. Eu non vou acusar aquí a ninguén de ser un acosador e un malintencionado. Non o vou a facer. Non o vou a facer, porque non son xuiz para facer iso. Se hai unha situación de acoso, é que, a ver, quero dicir, estamos disponiéndolle, e non me sei, é acosador e malintencionado, e que non sei se é ese o motivo. Outra cosa é o que poida pensar o alcalde que é. O que poida pensar eu que é outra cousa que vote neste pleno. Pero evidentemente non lle vou a poñer nomes e apelidos ás cousas. Creo que a exposición de motivos flaco favor lle fai a ninguén. A ninguén, Nin a nós como corporación, nin a Peña, xa que tanto nos preocupa, Entón, tamén vou utilizar o mesmo tono. Aquí estamos falando de malintencionados, de acosadores, de que nada malo pode facer que se desenvolva tal, cando hai unha investigación judicial en riba da mesa, carai. O corpo da moción pode implicarnos a todos, porque xa bastante implicado está aquí todo o mundo, Os puntos de acordo, eu non lles vexo ningún problema, os puntos de acordo, retiren a exposición de motivos. Por que temos que ter esta exposición de motivos? Por que ten que haber unha exposición de motivos con este tono? Cando hai unha investigación judicial tan seria en riba da mesa, por que eu podo pensar que non vai pasar nada? Non o sei, Outros foron a declarar e acabaron presos. Carai. E entón, o corpo da exposición
malintencionada. Entón, tamén digo outra cousa, Se aquí o tema, porque o alcalde está se desdecindo do que di a moción. O alcalde está dicindo, no, aquí non é contra a Peña, é contra o goberno. Bueno, contra os membros da corporación que participaron en todo isto. Pero non se di eso, aquí non se di iso. Aquí non se está dicindo iso. Entón, queren que haxa un apoio a unha actividade que leva desenvolvendo 30 anos unha entidade deste concello, con moitos socios e socias. Nós non temos ningún problema cos puntos de acordo. O que teño claro é que eu non vou apoiar un corpo dunha moción destas características, digo claramente, e sabedes que non me oculto, Pero que me parece moi forte. Eu non sei se está tan revisado xuridicamente nin as implicacións que pode ter para a xente que está aquí sentada. Que xa bastante preocupada estará cando piden o seu nome. Entón, que estamos votando? Se estamos votando un apoio a unha peña, son os puntos de acordo e se acabou, E se nos preocupa realmente eso, e é o que pretendemos, apoiar unha entidade que leva 30 anos desenvolvendo actividade da que todo o mundo coñece, socios e socias, e membros da xunta directiva e que ten relación e trato, entón, quedémonos cos puntos de acordo e, bueno, a nosa banda non hai ningún problema. Porque eu recoñezo o traballo que fan, como eu recoñezo a Xiradela, a Trisquela, a Asociación de Veciños do Alto do Arteixo, carai. Igual, porque dedican o seu tempo libre e os seus cartos, moitas veces, para facer actividade. Pero é certo que hai un procedemento xudicial en riba da mesa. E é certo que hai unha investigación. E iso é unha realidade, ou asumimos, ou pechamos os ollos. Claro, entón, carai, comportémonos tamén algunha vez con algo de seriedade, non? Seriedade porque eu creo que é un tema serio. Eu sí que creo que é un tema serio, E se non fora un tema serio, non viríamos hoxe con isto aquí, nin estaría todo o mundo preocupado, E están. A xente é consciente de que ten un problema, A xente normal, quero dicir, non sei, eu entendo que vostedes tamén pensarán que teñen un problema en riba da mesa. A ninguén lle gustan estos tragos. Creo, A min teño que ir a, supostamente, que non me notificaron, ir a declarar por unha tontería e non me fai ninguna graza, Francamente. Non é unha cousa que sexa do agrado de ninguén recibir unha notificación judicial, aínda que sexa de testemunha de nada. Supoño, non sei, vamos, isto é como quen di que ir á cárcere é como estar nunha pensión de luxo e ninguén quere ir, evidentemente, non? Carai, entón... Bueno, queda a proposta en riba da mesa para que se diga, porque, bueno, para que... Digo, a ver, eu volvendo ao inicio, para que quede claro, nós non somos nin xuíces, nin abogados, nin fiscales, nin entramos a valorar nin algo que está en investigación e, polo tanto, terá que ser a propia investigación e o único que desexo de corazón é que ninguén saia trasquilado deste tema, eu desexo de corazón, de verdade, porque non é unha cuestión que sexa grata para ninguén, pero que dese ámbito eu nin estou implicado, nin estou afectado, nin quero meterme en cuestións que non son nosas, o sea, que non son cuestións que se teñen que tratar hoxe aquí. Vostedes se queren falar da Peña Autocross de Arteixo, e queren falar da nosa implicación, apoio e recoñecemento, o teñen, absoluto. Hoxe, onte, fai 6 meses, fai 7 cando nos pedían que axudáramos nalgún tema, creo que é algo evidente, porque, volvo a repetir, non creo que haxa ningún tipo de información por parte da Peña Autocross de Arteixo que diga que non hubo implicación e apoio por parte de todos e cada un dos grupos, de cada un as súas funcións, evidentemente, que as súas responsabilidades, cada un facendo o que puidera para que puideran desenrolar as súas actividades. Evidentemente, nós, se aproba unha moción na cual di, ante o momento que complicado que está vindo a Peña pola paralización das competicións en Arteixo, apoiamos a Peña e facemos o organizamento, non temos absolutamente ningún tipo de problema, e máis, o facemos publicamente, que así tamén conste en acta, de que este grupo apoia, respalda e recoñece o traballo da Peña Autocross en todos os seus anos, independentemente de quen sexa
os directivos e independentemente de que estes deixaran de falar con este grupo onde fai unhas datas, independentemente deso. Pero noutro tipo de cuestións, de verdad que non nos vamos a meter, nin nos queremos meter. O Grupo Socialista, o Grupo Municipal Socialista ten uns integrantes, ten unha dirección, o Partido Socialista ten unha dirección tamén e toma as decisións por consenso da súa dirección, e volvo a repetir, nós non temos nin que separarnos, nin que alejarnos, nin que de naide, porque nós temos as nosas propias fórmulas de actuación e creo que están claras en riba da mesa. Non pode ser que se nos acuse absolutamente de nada cando nós, como dice vostede, estivemos presentes en moitas das cuestións que fixo a Peña Autocross de Arteixo, sendo descoñecedores en moitos casos da situación na que está aquí. O que si me preocupa é o que dice o compañeiro Torres, quizás con esa sensatez que dan os anos, de cal, por eso facemos preguntas, e cal vai a ser o futuro, e cal é a situación, e que hai que facer a partir de agora para salvaguardar os intereses, sobre todo, daqueles que disfrutan deste deporte, se hai algo encima da mesa que poda tal, e a ver como somos capaces de afrontar esta situación da mellor maneira. Por lo tanto, se vostedes son capaces de facer unha exposición de motivos que non se meta en temas judiciais, nin de acusacións a temas judiciais, e simplemente mostre o apoio e o reconhecimento a Peña Autocross, por noso parte, non temos ningún problema. Si é así, evidentemente, simplemente non votaremos, pero si queremos expresar o noso apoio e reconhecimento ao traballo da Peña. Primeiro pedi perdón pola comparación, porque emocionei-me que enche unha boca de gloria, e perdón. Pero, polo resto, podemos suavizar o que queiramos, pero o que non se pode negar é que 17 denuncias en 6 anos é unha persecución. O sea, eu se for a decir, hai unha denuncia, bueno, pero hai 17. É máis. Esta situación, a precariedade do autocross, ven derivada desas 17 denuncias. Claro. Non poñer isto é que se non había necesidade de manifestar apoio ao autocross, porque sempre se lles dou. Pero se necesita un acto expreso é porque alguén denunciou en 6 anos 17 veces. Para mí, injustificadamente, é verdade, dirán os jueces, que non son juez, pero bueno, así é todo, por analogía, hai cousas que, polo menos, deben merecer o mesmo trato, non? O autocross Arteixo neste momento non está recibindo o mesmo trato que recibe o resto das actividades deportivas do concello, e que moven igual xente. Entendo que se pode suavizar a exposición de motivos na medida que se queira, sin obviar de que o motivo que hai do apoio é porque houve esas denuncias. Eso que quede claro. Porque se olvidamos eso, parece que estamos olvidando o único feito relevante, que é que todos os anos entraban 3 escritiños dirigidos a meterlle o dedo. E a mín doime de todo isto, que é, para pegarlle patadas no cu ao señor alcalde, hai que puñer o traseiro dos da Peña Autocross. Porque realmente a denuncia contra eles, pero a quen lles fai daño, é a eles. Vais a acabar a actividade deportiva. Porque eles tampouco se van a arriesgar. Hai un fiscal aí que abre unha demanda, un delito contra a ordenación do territorio, e pide facturas de gasto. Ordenación do territorio, facturas de gasto. O sea, comprar unha chaqueta agora resulta que ten algo que ver con delito contra o territorio ou pagar unha gravación. A ver, Álvaro García Ortiz, conocémolo. Os que non conozcan, pois mirade por internet quen é. É quen é a súa muller, é o politizado ou non politizado que pode estar este individuo. Pero podese mirar, está aí en internet. Eu non... Bueno... Ese é o fiscal. Non me importa que me leva a declarar, pero todo mundo que o conozca, porque todos o conocemos. Pido permiso para intervir neste momento, porque penso que... Pido permiso para intervir neste momento... anos aquí. Non sei se iso estou equivocado ou vou dicir algo. Iso me parece que é un solar sin documentar para que todas as subvencións, empezando por todos nós, foran como tiñan que ir.
porque eu estou aí xa cando entrei, había problemas estando gobernando e axudando, escoitaba cousas que non se podían subvencionar porque todas as cousas teñen que ter un propietario directo con todo documentado, creo eu, para poderlo facer. Iba se dando, todo iba dando, todo iba se dando, do algún quen sea que meteu a pata foi agora ao cellar donde quieta dormindo a mellor estaba mellor, tamén todo duro. Se agora, o que dixen ao principio, estamos para solucionar un problema, dijamos, con catro cousas ou dúas ou unha, esta é o que queremos facer agora todos reunidos o mellor posible, é que eso funcione. É deixarse de historias de contar en músicas de Juan e de Pedro. Eu eso non fai falta sentilo, porque cada un digo que lle dá gana de cada quen. Eu, calado, encontro-me moi ben e quero saber para que vou a dirigir o meu voto. Para facer este traballo, o coste que sea, é que funcione autocross. Eso é o que me interesa saber a min, particularmente para o meu voto. Bueno, pois pido permiso para intervir, en de que interviu Alberto, simplemente aclarar dúas cousas. Os membros aos que nos pediron o nombre da Xunta de Goberno estamos moi orgullosos de que non lo hubieran pedido. Creemos que o apoio e que o exercicio do poder nos leva a veces estes temas, pero creemos tamén firmemente que non cometemos ningún delito, porque fixemos o que se levaba facendo e o que esperamos seguir facendo a partir de agora. Eso como primer punto moi claro. Segundo punto moi claro. Nós aquí temos apoiado con argumentacións moito piores que as súas, que é de que aparece aquí e apoiar mocións. E a veces incluso dixemos o mismo que ustedes e ainda así apoiamos. Recordo algunhas mocións de temas sindicales de sindicatos que iban contra decisións judiciais e nunca foi excusa para poder facelo. Entón, por favor, utilizo outra argumentación, nós non temos ningún problema, pero aquí o que se trata, basicamente, é de decir, señores, non utilicen autocross, apoiamos autocross, que Arteixo queremos ter autocross, é que se queren vir contra o equipo de goberno por algún motivo que veñen, pero que non utilizan autocross, por favor, que estamos aquí para leválas, que non forma parte da política. E contestando yo, señor Torres, este equipo de goberno comprométese e leva facendo o que ten que facer para intentar legalizar ese circuito. E o compromiso deste equipo de goberno é dar os pasos todos necesarios para intentar legalizar a situación do circuito dunha vez que non se puido facer hasta do momento por unha serie de cuestións administrativas, pero que pensamos que neste momento podemos facelo con todas as garantías para que a peña autocross poda desarrollar e tal. Ora, tamén sabemos, e aí probablemente me este cedendo unha das miñas palabras, que cando se acaba a leria do autocross, virá outra leria. Vale? E o que non pode ser, porque todos aquí temos responsabilidades, e todos, bueno, moitos formaron parte dun equipo de goberno ou no seu tema, é que a nosa vida se vexe afectada por haber aprobado a unha asociación. Porque aquí hai profesionales que veñen aquí coa súa voluntad, coa súa intento de facer a súa sociedade mellor, de acordo con as ideas, e non pode ser que por aprobar se vexen na súa vida perjudicados. Tamén digo como reflexión para a sociedade, porque senón malo estamos facendo da clase política española. Non animamos nada á participación. Porque se isto é un motivo de denuncia, home, pareceme moi forte, sinceramente. Pareceme moi forte. Que nos vexamos todos complicados, porque igual que estamos nós, mañan están ustedes, ou xa estuveron. E que veña calquera que meta a todo un equipo de goberno nunha denuncia, tamén hai que deixalo ver, eh? Porque é certo, e perdón, o que podo dicir, probablemente Alberto tuvo un exceso de palabras, porque eu non considero que esa persona, por afinidad, sexa un Bárcenas, non o considero. Pero que creo que ningún compañero meu tampouco é, e creo que aí enfrente tampouco teño ningún. E en cambio, ese señor, si outro merece estar na cárcel, pero non creo que ningún de nós merezca estar na cárcel. Entón, o que queremos é apoyar o autocross, apoyar o circuito de autocross, e que Arteixo siga sendo un referente no mundo do autocross. E é o que traballamos, e ojalá o consigamos. Moitas gracias. Sé que este é un tema complejo, pero sí que quería decir unas palabras que para mí son determinantes. Cuando alguien va a un fiscal y le hace seguramente un relatorio de actuaciones y de dónde está diciendo que se está procediendo mal,
en el Concello de Arteixo que no se está haciendo esto, no se está haciendo esto, se está incumpliendo esto, y le obvia decir que él fue el concejal de urbanismo con responsabilidades sobre ese mismo en los años 2007-2011, ¿qué está haciendo? Eso no lo dijo al fiscal, ni lo dijo al juez. Obvió completamente, es como si hiciera un paréntesis en su vida y se ciñó diciendo, oiga, en Arteixo desde el 2011, cuando yo ya estoy fuera del gobierno, están haciendo tal, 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 tal. Y obvia de decirle al fiscal o al juez, decir, mire, mire, es que yo tenía las competencias de urbanismo. Es que mire, es que yo tenía la responsabilidad en clausurar el circuito. Es que mire, es que yo tenía la responsabilidad en reponer la legalidad. Lo obvia. Cuando decís, los motivos de la moción, hombre, yo creo que está clarita. Si queréis, puedo quitar alguna palabra. Esta moción está motivada por el acoso que se ha visto sometido recientemente a esta agrupación deportiva que ha sufrido 17 denuncias malintencionadas. Si queréis, quito lo de malintencionadas. Lo subió la peña al autocross. Es todos los escritos remitidos, todos los escritos remitidos al concello solicitaban la suspensión de la prueba. Solicitaban que la peña de autocross no pudiera realizarle acto. Los 17 escritos. ¿Cómo? 17 escritos presentados al concello solicitando que el concello prohíba a la peña del autocross realizar la actividad. Y cuando estabais gobernando vosotros, se estaba haciendo. Yo, que me digáis que esto es motivo para quitar de la exposición, no, tiene razón. Apoyamos al autocross, pero no le decimos cuál es el problema, no, no, no. ¿Por qué? Porque molesta. Porque es un exconcejal socialista. Porque fue el que tuvo la responsabilidad de gobierno. Porque aún encima está metiendo un lío a sus compañeros de corporación, que ya no solo es buscar a nosotros o ir directamente a hacer un ataque político a nosotros. Hombre, yo creo que no digo nada más, que tiene como el objetivo interrumpir las competiciones que durante las tres últimas décadas se han convertido en Arteixo en un referente del motor. Yo no sé qué digo, yo no sé qué exposición de motivos está aquí mal. Esto es una realidad. Si queremos ocultar la verdad, si alguien tiene miedo a enfrentarse a este señor, que lo diga. Nosotros no tenemos miedo, porque consideramos que tanto los compañeros anteriores como nosotros no hemos hecho nada incorrecto. No hemos hecho nada incorrecto. Y lo vuelvo a reiterar, me parece muy extraño, a veces me preocupa, que el exconcejal Rama vayan al fiscal después de toda la tramitación y nadie le diga al fiscal que fue concejal de urbanismo del concello de Arteixo y que hizo el precinto y que no lo ejecutó. Eso es, para mí, tergiversar la verdad. O no informar con exactitud o con realidad qué es lo que está pasando. Bueno, como queráis, si queréis rectificar algo de la exposición de motivos, si no, bueno, pues procedemos a la votación. Primero hay que votarlo. Está sin votar. No. Hay que ser valientes, hombre. A veces hay que ser valientes. Hay que ser valientes, Martín. Hay que ser valiente. Sé valiente, vete junto con tu ex compañero José Luis Rama y dile el daño que está haciendo, no a los políticos de Arteixo, sino a los vecinos y a los representantes de la peña. Ya. Por no votar. Esto es cobardía del Partido Socialista por no votar el apoyo. Es cobardía. Hay que decirlo públicamente, esto es cobardía, esto no se hace, si no quiere votar que se abstenga, pero no se hace, ¿qué quiere? ¿Quedar ahora como si no hiciera? Bueno, es igual, sí. Procedemos entonces a la ratificación de la urgencia.
¿Voto a favor de la urgencia? No. Vale. Vale. Levanta también un precedente, también lo digo, ¿eh? En las ratificaciones. Siempre todas las mociones presentadas en este concello se ratificó la urgencia por unanimidad. Levanta precedente, yo también lo advierto. Vale, vale. Efectivamente, cuando volváis a presentar alguna de urgencia, yo también voy a decir lo mismo, que se necesita una reflexión también, ¿eh? ¿Procedemos entonces a la votación de la moción? No. Exactamente. ¿A favor? 12. ¿Qué más? ¿Abstención? ¿Cuál? ¿De la urgencia? Bueno, no lo sé. De momento tengo 4, pero no sé si tengo 8. Porque si vuelven, es ausencia. Y si no, han abandonado. Es que no sé si se ausentan o abandonan. Yo entendí ausencia. Yo entendí también ausencia. No lo sé. A la hora de configurar el acta, no lo sé. Bueno. Yo entendí ausencia. Entonces, procedemos a la votación de la moción. ¿Votos a favor? La moción, a favor, 12, ¿no? ¿Abstenciones? Continuamos el pleno. ¿Y ellos se van a incorporar? La parte B del Pleno Municipal, el primer punto es de acción de cuenta, dos decretos se van, dos dictados por la Alcaldía Presidencia y de asuntos de gobierno local. Juntas de gobierno local no se les da cuenta de ninguna por razones obvias y de los decretos de la Alcaldía del 1448 a 1770. En rogos y preguntas tenemos primero el Bloque Nacionalista Galego, que haga sus ruegos y sus preguntas. Fagos todas xuntas, sí. Teño varias preguntas, unha sobre Meicende, unha sobre unha sentencia xudicial e outra sobre un tema de suevos e bens. Bueno, de bens non de suevos, vai. No ano 2013, o Concello de Arteixo anunciou que varias empresas cedían terreos ao Concello para construir unha senda en Meicende, na zona do Encoro. Bueno, resumo, porque tampouco foi falta que o lea todo, creo que estaban con tempo presentadas, non? Houve unha partida orzamentaria de 60.000 euros para esa actuación que ía desde o Encoro até a parte de abaixo, a zona do Petón, e que se realizou no ano 2015, do que quedou, vamos, constancia gráfica e no pago que se fixo, era unha senda de 2 km de longitude, non? Agora, nestes momentos, bueno, a verdade é que a situación é bastante salvaxe, por decirlo de algún xeito, porque case prácticamente, despois de gastar esos 60.000 euros, non se pode pasar por ali, e era o que pretendía, vamos, era ser unha zona de paseo e de lecer, nunha zona bastante, con bastante tránsito industrializada, e o certo é que estes días, algún día dai atrás, estiveron limpando e arrancaron ou romperon as árbores que se plantaron no seu momento. Entón, bueno, en primeiro lugar, aínda que é unha pregunta, podría ser perfectamente un rogo, que pensan facer despois de gastar esos 60.000 euros e ver o estado de abandono en que está, é dicir, se eso se vai proceder a condicionar sin gastar un duro máis, porque, francamente, creo que sería tamén interesante que a veces
se mirara ben en que se meten os cartos, porque son de todas e todos, non? E cando se proxetan actuacións deste tipo, como é posible que non haxa a previsión de facer os mantenimentos para decentalos, non? A outra cuestión é a respecto do deterioro de varias rúas na zona de Suevos. Aí menciono un par delas, pero bueno, hai algunha outra nesa zona, e simplemente é que se lle fagan os acondicionamentos precisos, non? E por último, é un tema sobre unha sentencia xudicial que se colgou estes días e que logo, bueno, publicouse, pero estaba colgada tamén no fondo documental do Consello Xeral do Poder Xudicial, a respeito dun convenio urbanístico que se asinou no ano 2005. Bueno, os propietarios ou as propietarias, propietarios e propietarias denunciaron polo incumprimento, por non ter, bueno, por pois cumprido o que asinaron nese ano, e a xustiza unha vez máis, porque non é a primeira, pois evidentemente dálles a razón, e agora queda saber o que se lles ten que pagar, non? Por ese incumprimento, non? Porque non está taxado, hai unha diferencia nas valoracións, non? Entón, estamos especialmente preocupados porque hai moitísimos convenios urbanísticos desa época asinados que están varios nesa situación. Na revisión que fixamos vimos a varias situacións deste tipo, e ten moito que ver con non facer un plan xeral de ordenación urbana tamén, non? E que estamos vendo que ademais supón tamén non ter ese documento pois problemas para facer outro tipo de desenvolvementos urbanísticos moi necesarios neste concello, non? Entón, rogamos que se nos explique se xa se fixo esa valoración, que previsión hai para o cumprimento dos convenios que poidesen estar en situacións similares, e cales son as previsións para termos o plan xeral de ordenación urbana. Grazas. Sí, vou a pasar a ler un rogo e unhas preguntas que trouxemos a este pleno. O rogo di así: cada ano as barreiras en protección rematan coa vida de moitas persoas de forma tráxica, pois actúan de guillotina cando un motorista, tras sufrir un accidente a máis de 30 km/h, se precipitan a elas, causando traumatismos, amputacións e, en moitos casos, a morte. Asemade, as barreiras simples non protexen contra as saídas de carril. Este tipo de proteccións, que se comenzaron a instalar a partir de 1972, foron deseñadas para coches e camións, pero non para motocicletas, ciclomotores ou bicicletas. O Partido Socialista Arteixo roga ao Goberno local que exixa a Xunta de Galicia a instalación de sistemas de protección para motoristas, SPM, mediante elementos homologados efectivos como a dobre bionda, dos gardarraís restantes da estrada Coruña C, demais viais da rede autonómica ao seu paso polo noso termo municipal. Creo que sería interesante que se enviara este rogo pois a Xunta de Galicia para que fixese un esforzo para instalar este tipo de cuestións. E logo presentamos dúas baterías de preguntas, unha con relación con a que nos medios se empezaron a salir as respostas. O día 30 de xuño finaliza a prórroga concedida polo Consorcio das Mariñas ao Concello de Arteixo para prestar o servicio de recollida de lixo, é dicir, naquele momento estaban a 5 días de que se finalizara esa prórroga. O Grupo Municipal Socialista Arteixo non coñece nin foi informado polo Goberno local do que pasará a partir desa data e cal vai a ser a fórmula de xestión que vai a proceder a implantar no noso concello. Na Xunta de Voceiros do 20 de xuño preguntamos por esta situación e non se nos deron explicacións desta situación aos grupos da oposición. Descoñecemos que persoal vai a ser responsable de facer este servicio, en que condición se vai a facer, descoñecemos como se vai a prestar e descoñecemos onde se vai a tratar o lixo que se recolla. Polo tanto, as preguntas que eran é como vai a facer o Concello de Arteixo a partir do 30 de xuño co servicio de recolla de lixo, que persoal vai a levar a cabo este traballo, en que condicións laborais vai a estar o persoal que leva a cabo este servicio e cal é a forma escollida para tratar o lixo que se recolla e onde se vai a tratar este lixo. E logo, con relación o tema que antes falábamos, con relación a que, evidentemente, carecemos de moita información, dice así: fai poucas datas apareceu unha noticia nos medios de comunicación que falaba da cancelación das probas que estaban programadas no circuito de autocross de Morás, e posteriormente, dentro do Servicio de Comunicación do Grupo de Goberno do Partido Popular no Concello de Arteixo, enviouse unha comunicación falando dunha suposta denuncia un particular ao que se aludía con nomes e apelidos. Posteriormente, soubemos que este particular e ou outros presentaron escritos durante varios anos pedindo que se cumprira unha suposta orden de precinto do circuito dictada en anos anteriores, e durante eses anos non se procediu a levar a cabo ninguna actuación nese senso. Os medios se informaron tamén de que fai meses existían actuacións de Fiscalía por medio dunha denuncia do Seprona
que solicitaba información sobre este tema e as actuacións levadas a cabo polo Concello en relación coas probas efectuadas nos derradeiros anos nestas instalacións. Dende o PSA Peso de Arteixo estamos fondamente preocupados polas informacións aparecidas, xa que en numerosas ocasións, durante os 7 anos de goberno do Partido Popular, comunicouse que non existían problemas na celebración de eventos neste circuito e que se estaba a traballar na regularización do estado de legalidade no que se atopa dita instalación. O preocupante é que a día de hoxe está en perigo a celebración duns eventos deportivos de gran importancia económica para o noso municipio, de gran interese social e de moito arraigo para aos nosos cidadáns e os da comarca. Por lo tanto, as preguntas, xa que non se nos deu, facilitou máis información a todo momento, son as seguintes: en que situación de legalidade está o circuito? Pódense levar a cabo a celebración de eventos deportivos nesta instalación? Cando foi informado o Concello de Arteixo das actuacións de Fiscalía con respecto a este tema? Por que non se informou o resto da corporación? Cal foi o traballo que fixo o Concello ata a aparición da denuncia para legalizar a situación do circuito? Por que non se proxectou a posible instalación dun novo circuito se existían moitos problemas e non foron resoltos en 7 anos de goberno? E logo, con relación á utilización dos datos persoais, quen é o responsable de proteger os datos persoais de calquera escrito que se presente neste Concello? Ten o Servicio de Comunicación do Concello autorización para utilizarlos neste caso? É coñecedor o Goberno local da Lei de Protección de Datos e os posibles prexuizos económicos que pode causar a falla de cumplimento desta lei? Vaise facer responsable algún representante político, tanto electo ou asesor, das posibles repercusións económicas que pudiera causar aos cidadáns de Arteixo este uso de datos persoais? Deixamos esas preguntas encima da mesa porque nos preocupan e son temas que eu creo que son de alta preocupación por parte de todos os vecinos. Nada máis. Sí, bueno, témolo referido moitas veces aquí, e vexo que ustedes a veces fan caso omiso, o cual tamén entendo que o fagan, porque, bueno, vai así a cousa, de que as preguntas son dúas e que están limitadas a unha ou dúas preguntas por tema, non a unha moción que xa teria que haberse presentado como moción. Digo en concreto por este tema do autocross, que contestará o meu compañero, pero que xa se foi debatido bastante no anterior punto. Entón, rogaríamos, por favor, que se aplicase o ROM. Nós, de todas formas, dentro do espírito conciliador que notemos, vamos a contestar a todo. Pero rogamos, por favor, que non se abuse, como se ten feito noutras ocasións. Que non nos parece normal, porque cando se quere contestar, se contesta, e cando non, non, claro. Entón, con respecto ás preguntas do bloque, empezamos por Meicende. Bueno, Meicende, o que se fixo foi a baixada do encoro, a datación do encoro, máis a apertura dos camiños rurais, máis o espacio por onde vai o colector de auga que vai para a empresa Alcoa. Ben, adaptouse eso. Eu personalmente onte pola tarde recorrín todo a raíz de todo este tema para ver as incidencias e o que detectei é corte de maleza, o que fai falta coletar maleza. Eu detectei, fixen a pé o tramo da costa e fixen un coche o outro, hasta onde puiden. É certo, houve unha zona onde non puiden pasar co coche porque hai maleza. O estrato, a obra, está ben executada. Outra cousa, onde está o colector, eu explico, porque tamén é bo sabelo, onde vai o colector de auga do embalse, teñen as tuberías. Aí o grado de compactación que podemos chegar que as obras non se pode facer debido ao peligro que teñen de ruptura das tuberías, con cual a degradación que pode ter ese espacio despois destes anos pode ser maior. Non obstante, non sei porqué, tamén é curioso que nas zonas onde hai erva alta, que se houver un tránsito enorme, pois non se faría. Pero podese circular perfectamente, o meu coche é un Smart, pasei para diante e para atrás con el, viron meus veciños e non tuve ningún problema para circular, con cual creo, e había ciclistas e había xente paseando, creo que está relativamente ben. Podes arreglar algunha fochanga, pode facerse algo, pero creo que está relativamente ben. O que sí é certo, reconocemos, é que hai que, sobre todo, arreglar a zona de xardinería, digamos, por parte de xardinería de desbroce, a zona das mesas e a outra parte. Vale, entón, eso con respecto ao tema de Meicende. Con respecto ao tema de Suevos, decir que este concello ten, para pendiente de adxudicar, que se fará nestes próximos días, o plan de asfalto do ano 2016, onde está incluída a actuación do porto de Suevos. Decir tamén que resulta curioso que ese camiño, esa carretera non era municipal. Por eso tivemos que facer un convenio con portos de Galicia donde podemos facer a actuación. Con cual, en vindeiras datas, esperemos, se consigo chegar para o Carmen, porque a romería é unha serie de cousas, telo asfaltado. Estamos aí, creo que se vai firmar o contrato nos vindeiros días de licitación. Saben, son dúas zonas, zona norte e zona sur, e está xa, é dicir, a cousa toda administrativo, de procedimento administrativo. Con respecto ao tema da mellora que se fai a Tabéns, Silvia, da mellora que se fai a Tabéns, sabes que por aí vai o poliduto Resol, sabes que por aí vai o plan
de abastecemento futuro do Concello de Arteixo, sabes que por aí vai o carril bici, que está acá a Diputación, entonces, e incluso temos a dúbida de quen é esa carretera. O outro día tuve unha reunión cos técnicos da Diputación. Claro. Bueno, pero por eso, tuve unha reunión cos técnicos da Diputación, porque non o teñen claro na Diputación. Eu, personalmente, chamei a Covas, que é o Teniente Coronel do Museo Militar, a ver se nos poden achegar, porque creemos que esa carretera, originariamente, era unha pista militar que foi arranxada daquel xeito. Coruña está na mesma situación, porque ten un tramo da mesma situación, para o desenrolo do carril bici. Entón, o que faremos son obras de mantemento mínimo para que teña un estado mínimo, pero cando se faga todo eso, porque habrá que levantar a carretera, pois xa teremos clara a titularidade e procederá a se asfaltar. E con respecto ás medidas que se adoptaron ao momento, Medio Ambiente retirou parte dos vertedoiros, instalaronse cámaras, detectouse un infractor, a Xunta tamén retirou outro, e están a traballar constantemente no tema. E a notificación estáse mandando ao Medio Ambiente as notificacións aos propietarios de fincas para que teñan libre de plumachos ou de outras especies invasoras. Con respecto das guillotinas, bueno, primeiro manifestar o noso repulsa o noso a solidaridade coa familia do fallecido. Sabedes que foi unha concentración feita na cual colaborou o Concello. Este Concello ten unha especial amistade, un trato co Motoclub Coruña e co todo o colectivo Moteiro. Acórdome cando fai 4 anos gobernaba o PP na Diputación, houve unha moción do Bloque exactamente polo mismo, na cartera da Diputación. Acordadevos en Barrañán, cando se instalaran, que fuxeran vos protestando polas viondas que estaban a colocar naquel momento. Ben, eu creo que isto é algo que temos que tomar todos en serio, sea a Xunta, sea o Goberno Central, incluso nós nas actuacións municipais, que tamén metemos a pata algunha vez, e, bueno, reconocer que se traballe máis en seguridade vial, pois é algo bom para os motoristas e para calquera persona que este por aí. E deixo ahora, penso, as preguntas para o Concelleiro de Urbanismo. Bueno, Martín, eu non estou de acordo, ainda que non asistín, pero así me manifestaron que o alcalde dixo claramente que se ia subrogar os traballadores do consorcio, na Xunta de Voceiros. Xa estamos en contacto co consorcio, estamos dando os trámites para proceder á subrogación. Neses 11 persoas que nos van a mandar, 5 eran traballadores municipales do Concello que foron no seu día para o consorcio, dunha lista de 16 que xa se xubilaron. Entón, procederase a subrogar o tratamento, estamos en tratos con Coruña, porque queremos... Tamén teremos os nosos problemas legales, pero queremos levar o planta o lixo a Albada. A opción Sogama témola en no minuto cero, é dicir, ir a Sogama é fácil, é adetirse a un acordo, a un decreto e non temos problema, pero estamos en conversas. Ainda onte falei co asesor da Concelleira de Medio Ambiente que está en carredación do convenio entre o Concello da Coruña e o Concello de Arteixo para poder levar o lixo. Creemos que hai antecedentes legais suficientes para poder facelo e a voluntade é que, desde logo, ou ningún traballador de Albada teña ningún tipo de prexuicio, nin que a empresa poida adoptar ningunha medida pola salida de Arteixo. O importante aquí é a rentabilidade económica do servicio e a defensa dos traballadores xa como primeiro punto. Pero para nós, no estudio que temos, xa é moito máis rentable levar o lixo a Albada que leválo a Sogama. E nesa línea estamos a traballar. Esperamos que este todo solucionado para o día 30, que é o que os prazos que estamos traballando. Solicitamos ao consorcio, reunirme cos alcaldes, e en principio deron o visto bo, o alcalde mandoulles unha carta solicitando a prórroga dun mes, que foi falada con eles, non mostraron ninguna oposición inicialmente, e punto. E tamén o digo porque me resulta curioso, xa fostos a falar de risas, porque a veces hai que rirse, porque hai tantas cousas serias que a veces hai que rirse, que me digan que os contenedores de lixo que están na parcela se oxidan, e daquela cando estén na calle como se van poñer. Hai algunha diferencia? Home, por favor, fagamos críticas máis constructivas, que de verdade somos malos e poden buscarnos máis as castañas, que non nos as busquen por aí. Moitas gracias. Bueno, primeiro contestarlle a Silvia polo tema do convenio. A ver, Arteixo ten moitos convenios porque se firmaron para poder usar como público os terrenos privados. A nai do año é ese, o sea, hai moito convenio por eso. O plan xeral, todos esos convenios, a maior parte, non sei se todos, a maior parte dos convenios están pensados para recollerse a un plan xeral. Non é malo o pagar, como se pagou de Salvadores, un convenio porque o Ayuntamiento faise co
cos dereitos urbanísticos que se convertirán en solares e que podrá enajenar no seu momento. Digamos que un adelanto de tesorería nunca é pagar contra os presupuestos. Efectivamente, sí que salen dos presupuestos, pero son todos cartos recuperables. No caso desta última sentencia, non é firme, está recurrida en casación. Na miña opinión, pero todo é interpretable, é bastante favorable porque é bastante xusta a favor da administración. Nos manda valorar en precio actual. A lei de expropiacións non cambiou, pero o sistema de valoración cambiou radicalmente. Unha valoración no ano 2005 facíase con a parte do valor do suelo real en sí, había que valorar o valor especulativo do suelo para que servía. Actualmente valoras o suelo polo que é. Eso que significa que as valoracións baixan moito. A valoración que o mellor no ano 2005 sería un millón de euros, hoxe podese convertir na terceira parte. Independientemente deso, que aquí o Ayuntamiento non está para pagar os convenios, senón é para facer o plan xeral, estou de acordo de que sí que agora é o momento de sacar o contrato plan xeral, porque se produciron as premisas que se tiñan que pasar. Primeira, que se aprobara a lei que nos prometían e o reglamento que iba a regular todo eso. Segundo, que xa pasou o tempo suficiente para o anterior que estaba ainda coleando, porque, foi un plan xeral firmado de maneira extraña. E agora xa temos a outros que foron diante, como Betanzos e Cambre, e xa sabemos onde fallaron para nos poder sacar un pliego con menos errores. Estase traballando no tema, é complicado porque a nova lei de contratos cada vez ainda complica todo máis, e sacar un pliego onde tiñamos garantías de que veñan empresas de solvencia, pois non é fácil, pero sí que se está traballando nese tema, e en breve sí que se vai a sacar. O plan xeral non vai arreglar todos os males dos convenios, porque os convenios hai que traballarlos un por un, e teñen o seu chollo, e habrá que seguir adiante como se poida, pero sempre se vende unha cousa. Os convenios non se firmaron para lucro de nadie, firmáronse para que suelos privados poden ser utilizados como públicos e todos pisamos. Eso é o que penso que é a esencia de todo isto. Respecto ao tema do autoclose, penso que é tema máis que debatido. O único que quero dicir aquí é que o Departamento de Urbanismo neste momento está a tramitar a legalización da ampliación aquela que no ano 2008 non se fixo. Ese é o que se está facendo. E nada máis, porque o resto que me parece todo unha demagoxia é andar dándolle voltas. Ese é o que se está facendo. A parte, iniciamos, xa fai cuestión dun mes ou así, un proxecto que engloba un plan especial que engloba o autocross, pero que, que non tenga finalidade de legalizar o autocross, senón de dotar dunha zona de servicios aproveitándoles de que está ali o autocross, que é distinto. Pero si a legalidade que se estaba cuestionando no ano 2008, que foi motivo de precinto, pois intentaremos resolvela ahora en breve, porque ten todos os informes xa favorables internos e están consensuados os informes externos tamén. Parece ser que non hai ningún problema, que se adapta perfectamente á lei e que se vai a legalizar esa ampliación, non o circuito, que nunca foi ilegal. Moitas gracias. Es verdad que parte de estas preguntas las podría contestar el concejal, ex concejal de urbanismo, que seguramente sabe más que nosotros. Se podría hasta ahí preguntar. Y hay una segunda... No voy a incidir más. Pero sí que voy a incidir en una segunda parte, donde dice... ¿Quién é o responsable de proteger os datos persoais de calquer escrito presente neste Concello? Ten un servicio de comunicación do Concello de Arteis a utilizar estes datos? É coñecedor o Goberno local da Lei de Protección de Datos? ¿Se vai facer responsable algún representante político electo asesor das posibles repercusións económicas que pudera causar aos cidadáns este uso de datos? ¿Falou vostede con Rama e nos vai denunciar e pedir unha cuantía económica? Eu se di que pode haber posibles repercusións económicas. ¿Falou vostede con Rama? Sí. Volvo a decir. Un ex concelleiro de urbanismo, cargo público, que está, en este sentido, afectando a un tema municipal, pues eso é público. Póñase como se poña vostede. Un ex concelleiro, un ex cargo público, un ex... ¿Se fará responsable quen se teña que facer responsable? Que denuncien.
Se vostede sabe que vai denunciar, se xa falou con vos, con él, seguramente vostede ten moita máis información con nós. Sí, sí, vostede sabe, nos van a denunciar. Pois miraremos esa denuncia, e, efectivamente, e igual que o tema do autocross, que tamén nos levaron ao xulgado, miraremos eso. Que valentía? A valentía quen denuncia non dá o nombre. A valentía quen denuncia non dá o nombre. Eso sí que é valente, eso sí que é valente. Pero vostede, se ten datos de que este señor nos vai a denunciar, nos vai pedir unha responsabilidade económica, dígala. O volvo a reiterar, a posición, en ese sentido, nos entendemos que un ex cargo público que tivo responsabilidades de goberno, que tivo actuacións neste tema vinculados ao tema de autocross, pois efectivamente, o seu nombre está aí. Como? Claro, vostede sabe que nos vai denunciar. Vostede sabe que nos vai denunciar. Vostede falou con él, sabe que nos vai denunciar. Sexa valiente, home, Martín, sexa valiente e diga a realidad. Vostede non pode poñer estas preguntas sin haber falado con él, home. Levantamos la sesión.